Benvidos ao pleno do Concello de Ribadavia correspondente ao 31 de outubro de 2019. Quero saludar as persoas que nos acompañan hoxe na sala, tamén os que nos siguen a través de internet, e empezamos co desenvolvemento da orde do día. E en primeiro lugar, a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que foron a do 26 de setembro de 2019 ordinaria e a do 15 de outubro de 2019 extraordinaria. Se non existe ningún comentario, dámolas aprobadas por unanimidade. Ben, pues quedan aprobadas por unanimidade. En segundo lugar, dación de conta das resolucións segundo expediente que se acha na sesión. Tiveron todos os grupos acceso a estos expedientes. E pasamos xa ao punto número 3, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia democratice e limpie o censo municipal de altas irregulares. Antes de iniciar o debate desta moción, quero sinalar que, dado o carácter público da sesión plenaria, lémbraselles aos señores e señoras concelleiros e concelleiras a obriga de que calquera mención de datos persoais que puidera levarse a cabo se realice con absoluto respecto á Lei Orgánica 3/2018 de protección de datos persoais e garantía de dereitos digitais e o Regulamento Europeo 2016/179 da Unión Europea Xeral de Protección de Datos. Sen máis, ten a palabra o voceiro do Grupo Propoñente. Señor secretario, dictamen, sí, disculpe. Moitas grazas, señor secretario. Dicir tamén que hai presentada unha autoemenda do Grupo Propoñente engadindo un terceiro punto á parte resolutiva desta moción. E agora sí, ten a palabra o voceiro Ribeiro en Común. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas, aos que están aquí hoxe presentes e tamén aos veciños e que o estén seguindo desde as súas vivendas. Recordo máis que nada, para centrar un pouco o asunto, esta moción foi presentada o 27 de setembro e digamos que foi a conclusión ou o punto final dun proceso no que nos diriximos ao actual alcalde a través de escritos no que lle facíamos determinados requerimentos. Estes requerimentos non foron tidos en conta polo actual alcalde e, en consecuencia, o noso grupo non ten máis motivo e máis vontade que traela a este pleno, que é o único espazo, o último espazo que nos queda para abordar esta cuestión. Para nós é unha cuestión que hai que, e desde logo nós vamos a enfocar con unha perspectiva de futuro e me explico. Nós entendemos que tanto o punto 1 como o punto 2 deberían ser asumidas por todos os grupos. Están realizadas tamén en base a datos rigurosos que nos temos aquí e, ademais, non entran calificativos de ningún tipo que non estean testados. Nese sentido, creo que o noso grupo entende que isto merecería o respaldo de os demais grupos. A maiores, e despois de que esta moción foi abordada como ditamen na correspondente comisión informativa e despois o noso grupo de escoitar a intervención e as opinións dos demais compañeiros deste pleno, nese sentido dos portavoces dos demais grupos,
Entendíamos necesario completar esta petición, unha petición que, recordo, proceda a regularizar a totalidade do censo en aras de transparencia e, sobre todo, que o Concello constitúa unha comisión municipal na que estén presentes todos os grupos. Isto para nós é fundamental, non? Non estamos a falar dunha petición unilateral de Ribeiro en Común, sino que entendemos que é unha petición que deberemos, ou intentamos, cando menos, facer partícipe e que nela teña o dereito e a posibilidade de participar todos os grupos desta Cámara. E, ademais, incluímos, despois, como decía, recollendo a luva ou recollendo a demanda dos demais grupos, que así nos consta na correspondente comisión, incluímos unha emenda que registramos por registro hoxe mesmo, no cal entendíamos que o Concello de Ribadavia debe impulsar un plan para frear o despoboamento que sufre o noso municipio. Todos e todas sabedes que estamos a beira de baixar dos 5.000 habitantes, que é o límite que establece a lei justamente e que nos repercutiría moi negativamente respecto aos ingresos que o noso Concello ten ao respecto de outras administracións. E nese sentido nos entendimos que ese plan, ademais, tamén evidentemente debe participar todos os grupos. Nos isto o temos claro, non en ningún momento queremos unilateralidade nin bilateralidade na que os únicos que interceden somos o noso grupo e o goberno, sino que estamos todos presentes e teñamos. Falamos nós, pero evidentemente está aberto a máis cuestións e a máis propostas dos demais grupos, un plan de emprego en Ribadavia no polígono industrial, un plan de vivenda pública de locais comerciais, mellora da oferta de servicios públicos e tamén unha campaña publicitaria e didáctica que busca o empadronamento en Ribadavia de tanto persoas que vivindo aquí ou sendo aquí pensadas. Para nós isto é algo fundamental. E ademais a petición do punto 2 e do punto 3, sobre todo do punto 2 e do punto 1, está tamén amparada na lei vixente, na normativa, tanto na lei de bases de réxime local, tanto no artigo 15, no artigo 17 fundamentalmente, como na propia resolución do 30 de xaneiro de 2015 da Presidencia do Instituto Nacional de Estadística, que vai dirixida aos concellos sobre a xestión do padrón municipal. Na mesma, ademais, se recollen tamén as pautas para correxir e regular o padrón municipal. Padrón municipal que é unha potestade dos concellos no Estado español e que, evidentemente, eso se lle traslada despois ao INE para constituir o censo, que é a base da democracia tamén nos concellos como o de Ribadavia. E para nós isto é algo moi serio e moi riguroso que debemos abordar conxuntamente todos os grupos. E esta é a nosa petición e para ela pedimos o apoio dos demais grupos para que así se teña en conta, evidentemente sempre reservados a modificación sempre que sean para mellorar a propia proposta. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, boa tarde tamén ou boa noite a todos os compañeiros e a toda a xente que está hoxe aquí presente. En relación a esta moción que presenta Ribeiro en Común, xa comentamos que fai tempo que este tema se está a comentar, que temos oído diferentes versións e que o noso grupo de momento está actuando con un pouco de cautela, porque tamén pensamos que dende o goberno pois se podía aclarar ou dar algunha explicación sobre se realmente hai algunha irregularidade ou non. Agradecemos a información que nos pasastes por escrito e os datos que nos pasastes ao vosso grupo, que son os representantes desta moción. Non queremos restarlle importancia, por suposto, non queremos restarlle importancia, pero tamén pensamos que, en tal caso, pois que ao mellor había que facer unha revisión total do padrón, porque seguramente hai persoas que, como acabas de comentar, que estén censadas aquí e que non vivan aquí. E ao mellor hai outras que vivan aquí, pero que non estén censadas aquí, que, como dixen outro día, calquera persoa se pode censar no concello que queira. Entonces, o que digo, sin restarlle importancia, igual habería que facer unha revisión total do padrón, porque non podemos esquecer que quen firma as altas é o alcalde, agora na legislatura anterior. Simplemente eso. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Bueno, boa tarde a todos e a todas e a aqueles que nos siguen tamén.
aquí, bueno, a mañá tuvemos unha xunta de portavoces na que falábamos de precisamente ter un mecanismo de control, se se quere entender así, ou para que todos os grupos funcionemos dunha forma máis aceitada, que todos os grupos teñamos coñecemento con tempo das cousas que se leva por parte de cada un de nós, non? Porque é verdade que a instancias do Grupo Socialista se retirou unha proposta que vai no punto número 6, se non recordo mal, de crear un regulamento por o cal teñamos pois unha base, digamos, máis ou menos, para que cada un de nós presente pois un número determinado de mocións e non haxa grupos que presenten pois as mocións que estimen, podemos presentar hasta 30 e votar aquí hasta o día de mañá. Bueno, eu creo que iso está acontecendo en todas as administracións e, como decía eu a mañá na xunta de portavoces, é unha cousa para poñerlle sensatez. Bueno, se retirou porque nós entendíamos como Grupo Municipal Socialista que eso tiña que ser dentro da unanimidade de todos e que, polo tanto, deberíamos ter conciencia de que este tipo de variacións tiña que ser por consenso. Digo isto todo porque cal é a nosa sorpresa que agora nos atopamos que cunha moción que precisamente levamos con ela desde fai un mes, como ben apuntou o grupo propoñente, bueno, agora se trae unha emenda ou unha autoemenda como propuxo, por exemplo, ou como apuntou o alcalde, que para nós varía sustancialmente todo o que conleva o espírito da moción inicial, non? Para nós non ten nada que ver unha cousa ca outra. Por un lado, se ven achacando ao Concello que hai irregularidades, leo textualmente, irregularidades no censo municipal cometidas de xeito probatorio en legislaturas anteriores, e se dice que este Concello fai altas irregulares, e por outro lado, despois decimos que vamos a baixar dos 5.000 habitantes e que, polo tanto, temos que poñer un mecanismo. Falando claro, decimos unha cousa, ahuyentamos de alguna forma as persoas que poden estar de alguna maneira, e de outra, lle decimos que despois temos que poñer mecanismos que todos sabemos que son complexos, cando en realidade as persoas que viven aquí viven porque queren vivir parte dun ano porque queren estar censadas aquí. E, polo tanto, non podemos encontrar pois esta moción como a caída. Despois se dice, que eu tamén leo o que é a exposición de motivos, que está aprobado como mínimo que hai 10 persoas que están censadas no municipio non cumplindo os requisitos legais. Bueno, eu non sei quen establece aquí esas cuestións. Hasta onde eu sei, na miña época de alcalde e na miña época de teniente alcalde, de concelleiro, que non hubo un solo problema con este tipo de cuestións, nin un solo hasta que algún lle interesou que isto fose en campaña electoral, e todos sabemos o que aconteceu, pois resulta que alguén se autodirige ou se autoerige, mellor dito, como o censor ou aquel que dice quen está ben censado e quen non está. Cando eu, hasta onde eu sei, isto pertenece ao Instituto Nacional de Estadística e, en todo caso, o Concello, que evidentemente o alcalde ten que firmar as altas que os interesados que non veñen aquí precisamente na outra parte da moción se está dicindo que se nos están indo e non veñen aquí precisamente atraídos por ninguén. É unha incongruencia que se diga que facemos altas irregulares cando se nos están indo habitantes cada 2x3. Home, se calquera de nós tuviéramos esas intencións, colleríamolos pola pechera, como se dice vulgarmente, traeríamolos aquí a censar a todos aqueles que quixesen. Pero non é o caso. Non é o caso. O caso é que se quixo montar unha campaña difamatoria contra unha persona que son eu, e que non serviu de nada. Algúns lle pudo servir electoralmente, pero as cousas electorales non son cousas que despois repercutan en outros sentidos, porque se volven en contra de un.
Porque claro, cando decimos, home, é que despois hai outra cousa que nos chama a atención, que é como se ten que crear e que informes técnicos ten que ter isto. Que sí, que pode estar avalado por... Recibo del IBI, contrato definitivo, último recibo da compañía de servicios, agua, gas, teléfono, fixo. E se hai personas que non teñen IBI, ou non teñen isto, porque viven de alquiler e ello paga a propia persona que teñen alquilado. Que pasa, non lle deixamos censarse? Somos os máis exquisitos do mundo. Claro, mellor quedamos en 1000 habitantes, non hai ningún problema. Pero que o digan claro quen quere facer este tipo de cuestións. Eu, desde logo, non. Eu conseguir as pautas que se levan seguindo desde fai 40 anos de democracia neste concello sin ningún problema, cando mellor os controles eran moito menores. Pois ao mellor, se xogamos a eso, non hai ningún problema. Dende logo o Grupo Socialista non vai xogar nin agora nin antes. Porque como alcalde tamén son coñecedor, evidentemente, de moitas cousas que ocurren no censo, porque al filo nada, como decían vostedes. E se me poño aquí a mirar quen vive e quen non vive, quen vive ao mellor no país e quen non desde fai 5 ou 6 anos, ao mellor nos levaríamos algunha sorpresa de algún grupo propoñente. Por certo, agradezco moito ao alcalde que diga unha cousa ou que empezara a súa intervención por unha cuestión, que recordarlle a todos non nombrar a persoas nin de alguna forma incurrir en ilegalidades contra a Lei de Protección de Datos, cousa que xa se fixo. Por lo tanto, está ben que o recorde, porque xa se fixo nas redes sociales e que xa tomará conta quen teña que tomar. E non unha vez, nin dúas, nin tres, varias, nombres, apellidos de persoas, direccións. E o grupo que propón, por poñer un exemplo, non vou ler nombres, pero dice unha cousa, xa é motivo suficiente para ver que esta moción, Maite, para ver que esta moción non se debe levar, non se debía traer esta moción. Mira, se dice primeiro nesas redes sociales, se pon en cuestión os nomes de personas, con nombres, apellidos e direccións, e despois se fai o seguinte escrito. Na solicitude de dito escrito con número de entrada 4318 del 19 de setembro, no seu punto segundo, onde pon terceiro H, debe poñer terceiro I. Ademais, os nomes de tal e de tal deben ser retirados de dito escrito por ser altas censais de Ribadavia de pleno dereito. O sea, ti ou eu facemos un escrito, o publicamos en redes, faltamos o respeto ás persoas e despois chegamos aquí, lle poñemos un escrito ao Concello e lle decimos non, esas retírenlas porque esas eu equivoqueime, non eran as que puxen nas redes sociales. Claro, o sea, vulgarmente pegamos un tirón á persona e despois lle decimos perdona. Non, a mí non me fai ninguna gracia. Este tema. Non me fai ninguna gracia. Señor Presidente, levamos 8 minutos. Sí, bueno, pero a mí non me fai... Supoño que o que dirixe será o señor alcalde. Digo eu. Non está no uso da palabra, continúe, por favor. Entón, eu como non vou agotar as siguientes, podelo sumar, señor alcalde. Entón, isto a mí me parece, volvo a decir, unha cuestión que é inaceptable. E que como é inaceptable, nós como grupo non a vamos a aceptar. Porque non se pode dicir unha cousa e a contraria. E volvo a decir, desto xa dará conta quen teña que dar, porque evidentemente as persoas que se sintan agraviadas xa terán que decir, recordo, con multas bastante importantes e cuantiosas, como temos visto nalgún caso chamativo que ten salido na prensa. Porque ao final, a unha persona que está indefensa ante a injusticia, ante o improperio, ante a difamación constante da súa familia, ante todo o demais, só lle quedan esas solucións. Por lo tanto, a mí sí que non me fai ninguna gracia. Entón, nós, dende logo, non vamos a ser cómplices dunha cuestión electoralista, que xa foi electoralista no seu momento, que seguimos con ela, e que seguimos con ela. Pero esta forma de ganar eleccións non vale, e algún non se vai sentar nunca na cadeira de gobernar con esta forma de facer política. A mí non me dá a risa, porque, dende logo, eu sí que sei o que é gobernar. Algunos non vai a saber nunca. Sabía e sei
sabía e sei, Ben, porque eu non o dialoguen, puden por comprobar. Vostede nunca o vai a comprobar. Señor presidente, 10 minutos. Nunca vai a comprobar. Moi ben, pero non dirixe vostede, por eso vostede nunca vai a Por favor, rematou, verdade? Sí, Moi rematei. ben, moitas gracias. Quenda do Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Gracias. Bueno, como ben apuntou o Grupo Socialista, vamos por puntos porque realmente tampouco vemos a relación entre o punto 1 e 2 e o terceiro. Entón, o que atende os primeiros puntos, este grupo municipal nunca vai por dar por boa a que en este concello se realizan altas irregulares. Cando unha persona se quere censar no concello, como todos sabedes, ten que presentarse abaixo, é atendida por os funcionarios públicos, ten que cubrir unha solicitude e ten que cumprir unha serie de requisitos, non? É dicir, nós temos fe absoluta en que os funcionarios públicos deste concello fan o seu traballo. Despois, eso, teno que firmar o señor alcalde. Esas altas tendes todos coñecemento delas, posto que cando vos van dando información do pleno, esas altas van coas resolucións da alcaldía. É dicir, cada alta que hai no concello, a oposición ten acceso a elas. Entonces, desde ese punto de vista, repito, non nos vamos dar por bo o que en este concello se dan altas irregulares. Co que, bueno, isto xa vai un pouco en concordancia co segundo punto, é dicir, non ten sentido unha comisión que estudie isto se non queremos que haxa altas irregulares. No tema que vai por aquí, bueno, sabedes que hai un expediente, é dicir, as altas non se dan de oficio, é dicir, cando unha persona se censa en outro concello, é estadística que nos manda unha comunicación ao concello de orixe, digamos, para dalo de baixa, é dicir, que nun concello non se van dando baixas, por oficio, de maneira que, repito, unha vez máis, estamos cumplindo estritamente que a normativa. Hai un expediente, vale, por varios escritos, hai un expediente que podedes consultar cando queirades. Obviamente non vou dar nombres nin datos, pero o expediente está aberto para cando queirades consultar. Tampouco, nin datos, nin fotocopias, pero o expediente está aberto. O sea, non podedes ir á secretaría que volo enseñan sin ningún problema. Que pasa? Que como todo procedimento, se seguimos a legalidade, pois leva un tempo, non? É dicir, non é automático. Ten que cumplir unha serie de pasos, que eses pasos se están dando hasta chegar ao final, que bueno, que alguén tendrá que decidir se realmente ese expediente conleva a baixa ou non a baixa, non? Porque aquí non é o que nos digamos, é dicir, todo está legislado. Eso en canto aos primeiros puntos. En canto ao terceiro punto, pois, home, a verdade que non llevemos ningún inconveniente, é dicir, realmente é o que temos que facer e estamos traballando paraelo, porque, bueno, non sei non sei se realmente o mellor se separaran os puntos, pois poderíamos votar a favor duns, a favor doutros, e non sei que... Si, bueno, de momento por mí nada máis. Ben, quenda para o grupo propoñente, Ribeiro en Común. En uso e seguindo o regulamento deste pleno, pido que o noso grupo, como propoñente, sea quen exerza a última quenda. De acordo, non hai ningún inconveniente. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, moi brevemente, que antes non comentei nada do punto que engadistes como terceira proposta, efectivamente nos parece moi importante porque a tendencia é negativa de perda de poboación e unha vez que baixemos dos 5.000 habitantes, pois supondría un perxuicio para o noso concello. Parécenos importantes estes puntos. Tamén, igual, se votáramos en distinto, nós tamén votaríamos de outra maneira. O noso grupo nesta moción vai xa abster. Xa dixemos, non queremos que pensedes, nin que ninguén pense que non lle damos importancia aos censos electorais. De feito, hoxe empeza unha campaña e mesmo aquí, residentes en Ourense, somos menos de 300.000, pero hai máis de 100.000 residentes ausentes, dos cales nin viviron nunca aquí, nin naceron, e sin embargo poden votar igual como a nós. Entonces, cantas irregularidades hai entón en todo isto que estamos a comentar. Nada máis. Grazas. Moi ben, gracias. Quenda para o Grupo Municipal Socialista. Quedándome ca última cuestión,
a Maite do BNG, é que precisamente eso, é que os censos electorais son unha cousa e os padrões municipales de habitantes son outra. E misturar as dúas cousas, claro, é o que leva a este tipo de cuestións. E se leva cunha mala intención tremenda por parte de quen o fai. Porque, evidentemente, hai persoas que poden estar no censo municipal de habitantes e nin siquiera poder exercer o seu dereito ao voto. Nestas eleccións, por exemplo, hai xente que si o pode exercer e non, e hai outra que ao mellor nas municipales nestas non pode e nas municipales si. E, polo tanto, eso é unha cuestión que marca a lei e nós non estamos por encima da lei, pero aquí hai xente que interpreta que está por encima da lei e iso que non pode acontecer. É que o decía o señor alcalde, yo digo eu que fui alcalde, eu non podo estar cunha lupa controlando as persoas que veñen aquí a censarse voluntariamente e que os funcionarios municipales fan ben o seu traballo. Pero dende cando se desconfiou aquí dos funcionarios municipales? Dende cando? É de que cumplen o seu traballo e poñendo en cuestión ese tipo de cousas. É que é unha cousa totalmente denunciada. E ademais poñendo en cuestión que as persoas, como ben apuntabas ti, voluntariamente se censan donde queren. Evidentemente cumprindo unha serie de requisitos. Non con todos os requisitos que se pon aquí, porque claro, se podemos tamén poñer unha proba de sangre, por exemplo, de si son de ribadavienses de pura cepa. Claro, podemos seguir nesta tesitura. E despois, por ese lado, e por outro lado, despois pedimos que queremos que se siga medrando o censo, que senón vamos a baixar dos 5.000. Home, por favor, sexamos un pouco serios, porque se non somos serios, a verdade é que algúns, cando baixemos de 5.000, lle botarán a culpa a todos, menos a eles mesmos, menos os mismos que crean a sombra de dúbida sobre un concello democrático, dos máis democráticos que hai na provincia, senón o que máis, e quero resaltalo así, senón o que máis, tanto en cuestión de ver expedientes, se non fose así, algún non podía facer todo o que fai, porque só hai que ir por aí adiante a ver o que pasa, pero por aí sí que é difícil facer política, porque nos denominamos non sei que da comarca, pero despois aos outros concellos non vamos, algún sí que vamos aos concellos, non só vimos a donde é moi sencillo facer política, pero a donde hai que ir e botarlle arrojo e valentía non vamos, que é onde realmente se incumplen todo este tipo de cousas. Entón, o Concello de Ribadavia é un concello exemplar democráticamente. O dixen antes e o digo agora. Outra cousa é que discutamos de política e que falemos de política todo o que queiramos e que cada un poña en cuestión o que fai o outro. Pero democráticamente, gracias ademais tamén aos funcionarios, é un exercicio exemplar de democracia, porque ata onde eu sei, eu repito, porque é moi importante, o decía a portavoz do Partido Popular, os expedientes se poden consultar casi ao minuto. Xa me gustaría a min que eso acontecese en todas as institucións onde eu teño estado. Donde eu teño estado, que por certo, para consultar algúns se tardan anos e meses. Entón, sexamos serios e non sexamos o que, bueno, xa non vou a definir, porque é mellor non entrar nese tipo de debates. E, polo tanto, a cuestión para nós tamén está clara e tamén decimos unha cousa. Nós, se se votan os puntos por separado, no último punto non temos tampouco inconveniente, porque pensamos o mismo que pensábamos. Outra cousa diferente é que tamén, eso tamén yo digo ao Partido Popular, seguramente se ve moi diferente desde ese lado, porque ese tamén non lo decían anteriormente, todos esos puntos tamén se decían, que velo ahora desde outro, porque é máis difícil do que parece, verdade? É máis difícil atraer xente, moito máis difícil. Por lo tanto, nós estamos dispostos a aprobar o último punto se se vota por separado, pero unha cousa non pode ir unida a outra. Moi ben, gracias. Quenda para o Grupo Municipal do Concello. Gracias. Pouca cousa, simplemente reiterar a nosa posición de que estamos totalmente en contra de que este Concello haxa altas irregulares, co que, bueno, si a moción se vota e se debate conxunta, pois votaremos en contra. Moi ben, gracias. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Antes de nada, gustaríame preguntarlle ao señor presidente cantos minutos vou a ter eu en relación, sobre todo, aos 14 minutos que tiveron outros grupos. Me gustaría saberlo, cando na anterior quenda miña falei 5 minutos, sendo, ademais, o proponente desta moción.
Ben, invertiu 15 segundos nesta pregunta, pero sabe perfectamente que este alcalde non lle vai poñer ningunha cortapisa e pode falar o tempo que estime oportuno para explicarse. Obrigado. Ben, o noso grupo, como todo o mundo puido ver, tanto asistentes como veciños nas súas casas, veu a este pleno e veu con esta moción nun tono dialogante, nun tono de consenso e nun tono constructivo. E o que se atopa é unha complicidade claramente entre o exalcalde e o alcalde actual. Unha complicidade nas formas, unha complicidade nos argumentos, unha complicidade na pauta, unha complicidade en algo que para nós é fundamental. E se o anterior alcalde para Ribeiro en Común non era lexítimo nas formas democráticas, o actual con esta complicidade tampouco. Isto que conste en acta e que conste a quen lle teña que a quen lle corresponda, como se suele decir. Dixéronse moitas mentiras e me gustaría clarificar no tempo que teñamos. Primeiro, creo que ou se descoñece a lei ou se oculta a lei. Antes mencionei os títulos e agora vou a mencionar os artigos. Artigo 15 da Lei de Bases. Toda persoa que vive en España está obligada a inscribirse no padrón do municipio no que resida habitualmente. Artigo 17. A formación, mantemento, revisión, custodia do padrón municipal corresponde ao Concello. Concello do que os concelleiros formamos parte. Todos, non só o goberno. Os concellos realizarán as actuacións e operacións necesarias para manter actualizados os seus padróns de modo que os datos contidos nestes concordan coa realidade. Por ahora todo o que estou lendo son cousas que Ribeiro en Común incorpora nos seus puntos. Ribeiro en Común non está pedindo nada que non este na norma e, polo tanto, se pode facer. E, ademais, Ribeiro en Común ven e o mantén coa necesidade de diálogo e de consenso en todos os grupos. Falamos dunha comisión na que esteamos todos. Non é unha cuestión de vendetas, de vinganzas ou de este sí e este no, todos. E, ademais, entende que o cumprimento da lei e é, ademais, algo foi o único argumento dos demais grupos que se escoitou nas comisións informativas, non se complemente a non baixada dos 5.000. E por eso entendemos que a través do diálogo se poden chegar a acordos. E o mantén. E unha mención pequena pero concreta. A Administración, ademais, xeral do Estado, en colaboración cos concellos, confeccionará un padrón de español residente no estranxeiro. Inscripción únicamente a efectos do exercicio do dereito de sufraxio. Para quen non coñeza a lei ou a queira ocultar, os nacidos en Ribadavia, os veciños habituais que eran habituais de Ribadavia, que traballen ou exerzan a súa vida no estranxeiro, deben e teñen que estar no censo. O digo porque algún, evidentemente, a demagoxia francamente ten as patas demasiado cortas e choca coa realidade normativa. Isto en relación á Lei de Bases. Pero ademais hai unha resolución, como xa mencionei antes, da Presidencia do Instituto Nacional de Estadística, para os ouvintes e para os que nos estén escoitando tamén aquí, mencionar o padrón municipal é unha potestade do Concello. Ese padrón se traslada ao INE, a este instituto, que é quen elabora o censo, xunto ademais cos estranxeiros residentes e outras consideracións. Polo tanto, o censo se realiza en base ao padrón municipal, que é o asunto que aquí nos ocupa. E sigo con esta directiva, resolución do INE. O Concello poderá comprobar a veracidade dos datos consignados por os veciños, exixindo o efecto da presentación os documentos que acrediten a súa identidade e o domicilio no seu concello. Punto 10. Cando existan indicios que fagan dudar, este Concello poderá comprobar a veracidade dos datos consignados na solicitude. Algo que estamos a pedir. Datos de inscripción. O Concello poderá comprobar a veracidade dos datos consignados e o título que legitima a ocupación da vivenda ou outros documentos análogos. Ribeiro en Común non exixe o IBI a ninguén, como aquí se dixo. É un exemplo que a propia norma, un exemplo, pode, di a norma, non debe. Por lo tanto, ademais dice, documentación acreditativa no artigo 2.3, perdón, do 57, no, do 57 non.
Sí, exactamente, 2.3 estaba eu inicialmente acertado. 2.3, documentación acreditativa do domicilio de residencia. En consonancia con este objetivo, a norma fundamental que debe presidir a actuación municipal de xestión do padrón é a contida no artigo 17.2 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, onde di os concellos realizarán as actuacións e operacións necesarias para manter actualizados os seus padróns, de modo que os datos contidos estén de acordo coa realidade. Para ello, este título pode, é algo que recolle a lei, título de propiedade, contrato vixente de arrendamento. O Concello, ademais, ten a potestade de aceptar outros documentos, feitas as comprobacións que considere oportunos. Suministro de luz, é dicir, factura de luz, agua, ou outro tipo de factura que o vincule. Pero é máis, nas propio expediente de alta por cambio de residencia, alta por nacemento de oficio, alta por omisión, alta por nacemento en instancia dos pais, solicitadas polo habitante, que alguén o mencionou incorrectamente nas anteriores intervencións. As altas sí se poden realizar de oficio sempre que sean solicitadas polo habitante. Expedientes de baixas fala de inscripcións indebidas e de caducidade. Tamén recolle unha serie de pautas que é a que Ribeiro en Común traslada na súa moción. Ademais, fala a propia norma de baixas por inscripción indebida, expediente de baixa de oficio, baixas de oficio, etc. En conclusión, toda unha serie de mecanismos que a lei estipula que Ribeiro en Común simplemente recolleu e a traslada a súa moción. Unha moción que, volvo á orixe da miña intervención, está basada e ten unha vontade constructiva. Porque nós, evidentemente, claro que podemos poñer nomes en riba da mesa. Podemos poñer moitos. De feito, xa os puxemos e os poderíamos volver a poñer aquí en riba da mesa. Pero nós aquí non vimos a enfangar este pleno. Xa son públicos e notorios. Son públicos e notorios nas redes, na prensa e tamén na capacidade que ten o alcalde para actuar. A alcalde consta as altas que nos temos e nós sabemos que debe haber moitas máis. Quizáis esta é a explicación desta complicidade que nos atopamos hoxe aquí. E digo, falando que aquí sempre se menciona o exemplo de outros concellos, é moi fácil. Basta darse unha volta por internet para ver o que requiren os outros concellos arredor nosa, tamén das cidades, nas que, por exemplo, recollendo isto que aquí se pon a lei, dice: se a vivenda non figura nada empadronado con anterioridade, se justifica a súa utilización aportando documentos que acrediten, sendo os máis habituais, o deixan como un abano de posibilidades para propietarios, escritura, recibo de IBI, contrato definitivo o último dunha compañía de servicio, agua, gas, teléfono, etc. E para os arrendatorios, o contrato vixente de arrendamento de vivenda, contrato definitivo. Ademais destas cuestións, algúns saben, ainda que non o din, tamén se pode fazer comprobacións da Policía Local, que é, eu creo, o caso máis habitual no Concello de Ribadavia, polo menos o que a este portavoz lle conste. E a maiores tamén se pode, evidentemente, vivir nunha vivenda emprestada ou de algún amigo que xa deixe. Ben, todo isto non só le vamos pedindo. Cando a portavoz do goberno dice que nós podemos acceder ao expediente, está mentindo. Está mentindo porque eu teño aquí un feixe de escritos solicitando a documentación do expediente que nos é negado reiteradas veces. E non é que nos neguen copia, que o entendería, é que nos negan acceder tamén a ele. Sí. Ben, teño os escritos e en ningún momento se dirixiu o goberno en ningún momento que me enseño o escrito, señor alcalde, de algún escrito no que nos dá permiso para acceder a ese expediente. Non nos consta. Por lo tanto, se non consta, non debe existir. Pero é máis, aquí se dice incluso, se chega a decir que Ribeiro en Común inventa esta cuestión. É pasmoso. Ribeiro en Común debe ter a capacidade de entrar no boletín oficial do Estado o 8 de outubro, é público e notorio, no que aquí se fala, Concello de Ribadavia, anuncio de notificación do 2 de outubro de 2019 en procedimento de empadronamento, de conformidade co previsto no artigo da Lei 39 de 2015, constatando que as persoas cuxo número de pasaporte se indica P,
10 26 15 3 P 65 21 793 P. Poden estar empadronadas de forma indebida no Concello de Ribadavia, ao non residir de forma efectiva no mesmo. Pola presente, en cumprimento do previsto no artigo 54 do Regulamento de Poboación e Demarcación Territorial das entidades locais, se lles concede un plazo de audiencia de 10 días hábiles a contar da publicación do presente anuncio no Boletín do Estado, para que formulen alegacións ao seu dereito conveniente. Por conseguinte, todo o que se dixo con anterioridade era mentira. Aquí está a proba. Nós non inventamos ninguna irregularidade e resulta que hai un expediente aberto. Claro, hai un expediente aberto e Ribeiro Común o ten que traer a pleno para que o goberno diga que hai un expediente aberto. Evidentemente, isto é unha ocultación de documentación alucinante. E, evidentemente, hai resolucións da alcaldía e hai outros datos dos que eu aquí non viñen a falar, pero, evidentemente, como xa se dixo, é público e notorio, e nós, desde logo, estaríamos encantados de se alguén considera que nos infringimos a lei, que se vaya enfrente, como se decía aquí antiguamente, e ali explicamos con moita cautela e con moitas probas do que estamos a falar. Pero Ribeiro Común quere abordar e eliminar e acabar todas as canles políticas e democráticas que temos. E esta era a do pleno. Evidentemente, nos podemos guardar máis. Se alguén considera que incumplimos a norma, que se vaya enfrente e ali nos vemos as caras. Agora ben, este órgano de máxima representación, e nós estamos obligados a traerlo aquí. Para nós, desde logo, que os demais grupos non consideren que isto que se publica no Boletín Oficial do Estado e outras cousas das que ahora non se vai a falar, non se aborde, non se explique con suficientes garantías que é o que está pasando aquí, evidentemente, agora o alcalde virá e contará a súa película. Perfecto. Pero que esta película non acaba hoxe, señor alcalde. Xa o pode ter bastante claro. Esta película se acabará resolvendo dunha maneira ou de outra. Eu, evidentemente, este grupo está ofrecendo o seu diálogo e a súa capacidade para resolvelo polas boas e resolvelo co acordo de todos os grupos. Esa proposta a seguimos mantendo e é firme. Evidentemente, sempre estamos abertos ao diálogo e seguimos, pero non se pense que coa súa palabra se acaba este caso. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Coa miña palabra, que obviamente teño dereito, rematará este punto. Mire, digolle unha cuestión. Nos, evidentemente, non falamos de película. Este é un tema, como a calquera outro que se trate en este concello, moi serio. O problema é que, ao mellor, vostedes quixeron facer desto non unha película, sino unha teleserie, por entregas. Porque eu non salgo palabras que acaba de sinalar vostede e sacar o Boletín Oficial do Estado, e logo quen cree que instou ese expediente? Quen insta ese expediente? O Concello de Ribadavia. Explicou yo antes perfectamente a voceira do grupo de goberno. Hai un procedemento para as altas que unha persona ven ao Concello e se dá de alta, por exemplo, e hai un procedemento para as baixas. As baixas, ao non ser voluntarias, é dicir, ao ser a persona non trasladarse a outro concello, darse de alta en outro concello, co cual estadística faría a baixa aquí directamente, ábrese, incóase un expediente de baixa. Por certo, expediente incoado, por eso non salgo do meu asombro, en base a escritos presentados polo seu grupo. O sea que presentan escritos, se tramitan expedientes, se levan a cabo expedientes e ora dicen que se oculta información e que isto é sinceramente asombroso. Sinceramente asombroso. Eu agora mesmo, a verdade é que estou asombrado, profundamente asombrado, porque non me imaginaba en absoluto que se puidera decir, ademais, enarbolar o Boletín Oficial do Estado como se iso fose unha cuestión que aparece no Boletín de Oficio, que vostede sabe perfectamente que ese expediente está aí porque o tramitou o Concello de Ribadavia. E dígolle máis, ese expediente incóase polo Concello de Ribadavia, se non me equivoco, aínda non era nin tal siquera o alcalde cando se incoa ese expediente. É dicir, é que eu, sinceramente, eu creo que todo o mundo ten coñecemento. Ademais, revisarei tamén, pero estou certo de que en algún dos escritos de resposta que se lle diu a Ribeiro Común se lle dixo que podía acceder aos expedientes, que nunca podería levar copias, e dende logo que si se lle dixo tamén, e estou segurísimo, é que se estaban tramitando os correspondientes expedientes de baixa das persoas, de algunhas das persoas que vostedes sinalaban nos seus escritos. Polo tanto,
non salgo do meu asombro, e simplemente digo unha cuestión máis para rematar, porque creo que este tema está suficientemente claro, polo menos para nós así o está. Mire, falaba de complicidades e demais. Eu creo que na democracia é moi sano un dos principios fundamentais que é o respecto ao pluralismo político. E o respecto ao pluralismo político implica escoitar e respetar os que pensan unha cuestión contraria do que podemos pensar nós. Vostede está tachando aquí a dous grupos de complicidade e casi, lendo veladamente nas súas palabras, casi de complicidade para a comisión de algunha irregularidade, cando o único que están manifestando dous grupos, ou tres, ou os que sexan, é a súa posición premisa fundamental, que é que este Concello de altas de xeito irregular. Porque ao final a clave de todo isto é esa, e decíao perfectamente tanto o voceiro do Grupo Socialista como a voceira do Grupo Popular, dixeron clara e nítidamente que confiamos absolutamente no traballo dos funcionarios públicos deste Concello a hora de tramitar as altas. Polo tanto, se non partimos da premisa da existencia dunha irregularidade na tramitación das altas, todo o demais para nós carece de sentido. Polo tanto, xa digo, eu creo que debería respectar de algún xeito as posicións diferentes á súa, porque eso nos enriquece a todos. Nos, desde logo, tamén así o facemos cando aceptamos e votamos a favor e respetamos tamén as opinións diferentes en moitos casos, porque creo que non facelo pois implica non ter en conta ese principio fundamental da democracia, que é o respecto ao pluralismo político. Sin máis, pola miña parte non teño nada máis que dicir. Vamos a pasar a votación, que eso sí non o aclarou vostede, se a votación vai a ser conxunta da totalidade ou se permite separar o terceiro punto. No, por suposto, ten sentido os tres puntos xuntos. Moi ben, pois votamos a moción de xeito conxunto, para cal pido votos a favor. 3 votos a favor, votos en contra. 9 votos en contra, abstencións, unha abstención, queda polo tanto rexeitada esta moción. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o sector da automoción. Señor secretario. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente, o Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas grazas. Bueno, se me permite facer un inciso de o que se comentou sobre a reunión que tivemos hoxe os voceiros, acordamos que nos plenos íbamos intentar ser breves e ir ao grano, como dicen, get to the point, como dicen os ingleses. Entonces, respetar as intervencións dos nosos compañeros. Entonces, pido que se faga. Estamos no punto cuarto, ahora vai nos custarse a todos cambiar de tema, porque xa penso que o primeiro se estendeu moitísimo. Vou con esta moción, que nos parece moi importante, xa que o sector da automoción é fundamental para a economía do noso Concello. Hoxe, pois, están nos acompañando aquí persoas da Confederación Intersindical Galega, da CIGA, e tamén traballadores que están traballando ahora mesmo, GAESA concretamente,
o representante dos traballadores local e agradezco moito a súa presenza. Esta moción, os acordos, se os acaba de ler Vicente, por eso que tampouco os vou a repetir todos, facémola efectivamente respaldando a Confederación Intersindical Galega, porque nos parece un sector, xunto co vitivinícola, que é o noso dos máis importantes, non só por os postos de traballo que xenera, senón por a facturación que supón tamén para os concellos. Nestes momentos parecenos que hai numerosas incertezas, sobre todo que ameazan este sector, que para nós é moi importante para a economía de todo o sur de Galicia. Entonces, por todo elo, presentamos esta moción, pedimos o respaldo de todos os grupos. Os acordos, pois, sostendes aí, acábanos de decir, a creación desta tarifa eléctrica, pois, que se poida restablecer o dereito á xubilación con máis anticipación, demandar da Administración Autonómica Estatal unha formación profesional, en fin, non nos vou a repetir porque os tendes aquí. Na miña segunda intervención, se me permite, pois sí que me gustaría ler unha carta que eles tran e como non poden intervir, pois non todo, pero bueno, facer un resumen do que me parece as súas demandas máis importantes. Moitas grazas. Moitas grazas, quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Boa tarde, grazas, señor presidente. Darlle o saúdo fraternal aos representantes da Confederación Intersindical Galega, non só porque é a miña opción persoal da afiliación, senón, sobre todo, eu xa representando a Ribeiro en Común como promotores desta moción que é moi importante. Como ben dixo a portavoz do BNG, moi importante para a automoción do noso concello, unha empresa importantísima no noso concello, pero tamén, sobre todo, para o resto do país, donde a automoción, justamente esta moción hoxe é moi acaída, debido tamén ás noticias, moi actual, debido ás noticias que nos chegan de Francia, e desa xogada ou dese acordo empresarial. Ben, nós temos claro que esta moción é necesaria, temos claro, ademais, que este sector é estrutural e é vertical para este país e, ademais, para o noso concello. O noso grupo, cando menos, me imagino que tamén os demais, ten detectado, ademais, que neste sector, no noso concello, de alguma maneira, viuse aminorado a contratación de algún axente que traballa e está censado no noso concello, e nos gustaría, sabendo evidentemente onde está o límite dunha institución con poucas ferramentas nese aspecto como é o concello e a empresa e o mundo empresarial, pero si cando menos temos capacidade de influencia, nos gustaría facer máis forza desde esta institución en que se teña en consideración tamén aos demandantes de emprego e aos traballadores actuais do sector da automoción neste concello. Evidentemente como unha pauta a seguir, na que evidentemente estamos todos os grupos presentes e axudando coa nosa colaboración na medida que se poida. Simplemente esta mención e reiterar o agradecemento tanto a CIGA como ao Bloque tras esta moción que o noso grupo vai a votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal Socialista. Bueno, concordo no que dixo a portavoz do BNG en ser o máis concretos posibles con respecto ás mocións, pero é verdade, Maite, que porque aquí, volvendo ao de antes, cando aquí un compañeiro ao mellor acude á xusticia, porque antes se dixo que non se quería xustificar a acción política dentro da xusticia, non. Este que fala foi denunciado na Fiscalía por parte dun integrante desta corporación. Por lo tanto, cando se lle traen certas cousas, é normal que teña que estenderse algo máis do previsto, porque tamén é o único foro que a veces ten para defenderse das calumnias que foron vertidas durante todos estes tempos e que se siguen vertendo. Porque eu, dende logo, non teño ningún reparo en que se vaya a xusticia. Señor Presidente, este portavoz pide que se finxa ao punto 4 da moción. Eu creo que todos temos xa unha idade e por respecto, neste caso, ás persoas que nos están escoitando, pregolles que non se interrumpan e que desenvolvamos o debate con normalidade.
Por favor, non se preocupe, non teño pensado dimitir de ningún a curto prazo, tranquilo. Cambian as persoas, señor alcalde, sinto moito, cambian as persoas, cambian, antes vostede falaba de pluralidade, pero os modos de cada un cambian independentemente de quen regule o pleno. Somos todos iguales, o único demócrata é ese que fala. Bueno, vamos a reconducir, vamos a cuestión. No, si estou completamente de acordo, pero por eso mismo digo que ao final o que intenta regular os plenos non é nin vostede agora como alcalde, nin eu, senón a persona que fala. Estaba dicindo, Maite, que con ese mismo criterio hai outros criterios dos que se falaron nesta reunión que, ao mellor, por parte de algún grupo, esta moción non sería a caída. Non por parte do Grupo Socialista, senón por parte nosa. Por que? Porque se fala sempre de que hai que traer mocións que sexan de ámbito local, que sexan debatidas e todo demais. E quero dicir que con isto, esta moción, donde logo trascende do Concello de Ribadavia, aínda que, evidentemente, hai unha parte importante do Concello de Ribadavia, como todos sabemos, e nós, como goberno, apostamos dende un principio xunto co BNG, todo hai que dicilo, para que unha empresa de automoción moi importante, sí que cada día máis, por sorte para nós, é dunha das que máis forza ten, non solamente na provincia, sino en toda Galicia, e que de momento siga crecendo, a pesar de que moitas veces se den noticias na prensa que non fan que todo isto sexa posible. Por que digo isto? Porque antes se aludía a que tiñamos que buscar mecanismos do Concello para mellor potenciar que as persoas que teñan o que vostedes piden aquí, non teñan a formación e tal. E por outro lado, nos atopábamos cando éramos goberno con que tiñamos un acordo este Concello e a propia empresa de automoción para que as persoas que foran empadronadas neste Concello se fixera a selección de emprego dende aquí e que esta casa servira para deixar as oficinas e todo demais. Había críticas dun grupo determinado político que está aquí ainda presente porque eso se facía neste Concello. Por lo tanto, a empresa chegou un día e dixe, bueno, pois para estar salindo na prensa preferimos non ter ese convenio co propio Concello. É mellor, algún dalle risa, pero é realidade, non? Porque a veces as cousas non son o mismo velas dende un lado que facer demagoxia dende outro. Eu, dende logo, non comparto militancia sindical, pero sí que comparto a preocupación que podedes ter, dende logo, os traballadores no ámbito que nos ocupa. Aquí hai moitas cousas que, dende logo, como dixen antes, trascenden do que é a vontade dun Concello ou das cuestións que pode abordar un Concello, pero nós, dende logo, como Grupo Socialista, vámonos a defender e vámonos a apoiar con o noso voto a favor, independientemente de que algunhas poidan ter un carácter que algúns ao mellor non votarían por ser de carácter partidista ou non, porque o goberno de turno é de quen é. Pero nós, como Grupo Municipal Socialista, dende logo, se o goberno do Estado é do Partido Socialista, pois con máis motivo vamos a defender eso. Por lo tanto, non temos moito máis que añadir, só que dar a nosa colaboración, a nosa pequena colaboración con o noso voto favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Quenda para o Grupo Municipal Deportivo. Bueno, efectivamente, os acordos escápansenos un pouco as competencias municipais, pero, bueno, ainda así non vamos a ser obstáculo, non vamos a votar a favor, pero tampouco vamos a votar en contra. A nosa posición será abstención. Gracias. Moi ben, non sei se queres unha quenda de peche, Maite, si? Bueno, eu quero intervir, o noso grupo quere intervir. Unha segunda quenda, Maite, vale. e despois poderás pechar. Antes, por favor, regule o debate, gracias. Maite, por favor, estás nos a Gracias. falar. En esta ocasión, eu primeiro darvos as gracias a todos os grupos por votar a favor e a vosa abstención, pois que tamén. O que dixen, se me deixades ler a carta que un traballador trouxo aquí e nada máis, con isto xa terminaría. Podo lela? Di así: boa tarde. En nome da Confederación Intersindical Galega, no meu nome propio como representante da CIGA en Gaesa, agradecer a todos os grupos municipais o apoio á moción que presentamos dende a Central Sindical. É imprescindible que as administracións locais se impliquen para garantir un traballo digno nos concellos do país.
Somos conscientes que as competencias dos concellos son limitadas, pero agradecemos o apoio que se poida prestar ao sector da automoción. Nunha vila como Ribadavia, unha empresa como Gaesa xenera postos de traballo e riqueza para toda a vila. Os concellos deberían traballar para garantir que o suelo industrial fose suficientemente barato para facelo atractivo ás grandes empresas e crear postos de traballo nas nosas vilas, e non para especular con estes terreos industriais. Dende a CIGA facemos unha aposta clara por garantir traballo digno para a nosa terra e nunha comarca como Ourense, unha tarifa eléctrica galega nos faría moito máis competitivos e atractivos para atraer máis empresas para os polígonos industriais das diferentes vilas e comarcas. Boas tardes e moitas grazas a todos. Gracias por deixarme. Moi ben, moitas grazas, Maite. Simplemente unha cuestión despois, se ya podes pasar unha copia ao secretario para a transcripción, para a acta. Ben, quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor presidente. Antes, cando me interrompiu, só quería decir que o lógico que a portavoz emendante pechara, porque eu era unha apreciación solo. Reiterar os agradecementos tanto ao bloque por traer esta moción como ao propio asinante da carta e a toda a Confederación Intersindical Galega, e recordar que esta moción se vai aprobar a pesar do goberno actual, o que nos dá un pouco a idea do que podría ser este pleno, do que podría ser outro goberno en Ribadavia. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, quenda para o Grupo Municipal Socialista. Nada, agradecer a presencia dos membros da Confederación Intersindical Galega e nada máis. Nós, pola nosa parte, só dixen antes, vai a ter o noso apoio a esta moción, independientemente de que hai cousas que, dende logo, o único que podemos facer é intentar trasladalas si como esperamos nós, evidentemente, o goberno sigue sendo presidido por un presidente socialista. A partir de aí, outras consideracións que se fixeron agora, prefiero reservarme a opinión, porque todos sabemos que se non hai outra cor e non hai outro alcalde ou alcaldesa socialista nese asiento, pois non é culpa do Partido Socialista, dende logo, que fixe unha oferta boa e xenerosa, e hai quen se opuxo ela. Moitas gracias. Moitas gracias, quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Sí. Nada, bueno, simplemente, perdón por gañar as eleccións e tocarnos gobernar, non sei se igual temos que chegar hasta ese punto, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Maite, se queres unha quenda de peche, terías dereito a ela. Non, pois pasamos á votación. Votos a favor da moción. Son 8 votos a favor, votos en contra non hai, abstencións, 5 abstencións, queda polo tanto aprobada a moción. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é a aprobación inicial. Se procede. Boa tarde, gracias por asistir ao pleno. A aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola recollida de lixos. Señor secretario, por favor, lea os acordos. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, xa comentei nas comisións que, bueno, estuve dando voltas así un pouco os papéis e preguntando algunha cousa, incluso ao señor interventor que nos facilitou uns datos, o cal lle agradezco. Agora mesmo vou decir o que eu penso e o que o noso grupo pensa. Pode estar equivocado ou pode estar acertada, pero vou non transmitir desta maneira. Para nós esta ordenanza é unha proposta de subida no recibo do lixo para todos os veciños do noso concello
que agora mesmo sería dun 4,1%. E para os próximos anos, probablemente, o que lle pareza a Deputación. O que digo, é o que penso eu como portavoz e o que penso o noso grupo. Pedimos eses datos, se nos facilitaron, e dice que nos últimos 3 anos a Deputación aumentou en 20.000 euros o que lle cobra o Concello. É dicir, unha suba dun 7,6%. A min gustaríame saber a quen lle subiu o soldo no último ano, o seu sueldo que cobra un 7%, un 7,2%, ou incluso unha pensión. Entonces, nós pensamos que este Concello agora mesmo está indefenso as subidas que a Diputación queira aplicar. E manifestamos que mentras vostedes, como grupo de goberno, non nos defendan ante a Deputación, pois non imos apoiar esta iniciativa. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas. Ben, o noso grupo na comisión correspondente manifestou que iba a votar en contra fundamentalmente polo procedimento que se nos propuxo e se lle trouxo aos grupos esta cuestión, unha modificación, unha das poucas potestades que teñen os plenos, que é o cambio e a aprobación de tasas. Por conseguinte, como dixen con anterioridade, aquí hai unha maioría coa que hai que xogar. Evidentemente, nós sí que estamos polo respeto á pluralidade, non como dixo antes o señor presidente, sí que estamos polo respeto á pluralidade. De feito, fomos nós que manifestou a súa oposición ao recorte de funcións, de iniciativas, máis que de funcións, de iniciativas dos diferentes grupos, que eso sí respeta a pluralidade na práctica, non na verborrea, sino nos feitos, que ao final é o que importa. E ademais, como os feitos son o que importan, nos dixemos que íbamos a traer unha proposta de inclusión, unha proposta que é unha enmenda. Evidentemente non ten por que ser aceptada, igual que non foi antes a proposta de Ribeiro en Común, pero nós, como nos tomamos isto moi en serio, pode ser que cansemos algún concelleiro coa nosa actividade, pero nós, desde logo, temos a firmeza absoluta de que facemos isto para mellorar Ribadavia. E nese sentido consta a nosa proposta. Nos revisando tanto a taxa municipal actual, que o Goberno non quixo modificar no asunto, no aspecto ou no sentido que nos manifestamos coa nosa enmenda, é certo que tamén aproveitamos para revisar outras taxas, comparalas con outras administracións locais, e nos atopamos a taxa, a ordenanza, mellor dito, na que se fixan as taxas reguladoras, por exemplo, da Deputación Provincial, sin entrar nas porcentaxes absolutas, que é certo que son máis superiores en casi todas que as deste Concello, si nos tramos. E aí é onde a nós nos pareceu máis acaído, paradóxicamente, as taxas fraccionadas que recolle a da Diputación Provincial. Poño algúns exemplos para non estenderme moito, xa que aínda estamos no punto 5. Por exemplo, a Deputación fai unha diferenciación, e esta é a proposta da nosa enmenda, que se teña en conta para a súa inclusión a seguinte petición: que na taxa do noso municipio se teña en conta a diferenciación entre núcleos que reciben o servizo directo e diario de recollida daqueles que só reciben algunha vez a semana. Isto parece pura lógica, non é que a Deputación ou outros concellos o inventen, o recollen porque parece pura lógica. Desde o noso punto de vista, si a un núcleo rural deste concello só lle recollen o lixo 2 veces a semana, é lógico que pague menos que a min, que me recollen 6 días a semana, excepto domingo e festivo. Bueno, parece lógico, e iso é o que nós pedimos neste cambio. E, ademais, pedimos que nos artigos 5 da actual ordenanza fiscal número 7, a de Ribadavia, reguladora da taxa de recollida, se introduzcan tramos porcentuais de pago en función dos metros cadrados de negocio e local comercial, xa que é un dos principais parámetros, desde o noso punto de vista, que influen na capacidade de xeración de lixo, tal e como a maioría de regulamentos da administración locais recollen. É dicir, tamén nos parece a Ribeiro en Común pura lógica que si a túa casa ou o teu negocio ten máis metros cadrados, xenera máis kilos ou máis acumulación de lixo. Tamén parece pura lógica. E isto recollen determinadas ordenanzas de outras administracións locais. Mencionei a da Deputación e vou simplemente dar algún exemplo. Por exemplo, para nós, bares
pagan, ou restaurantes, mellor, pagan no noso concello 294 restaurantes, perdón, 294,95 euros. Sen embargo, na Deputación fan algo que a nós nos parece bastante acaído, que é un matiz. Esta ordenanza da Deputación tamén se aplica a concellos, en algúns concellos da provincia. Por exemplo, restaurantes de ata 100 metros cuadrados fala de 166,83. Restaurantes entre 100 e 350, 278. E restaurantes de máis de 350 metros cuadrados, 556. O mesmo para supermercados e tendas, que eu creo que quizáis é o que máis genera lixo no noso concello, e fan exactamente o mesmo, non? Os supermercados no noso municipio pagan 483,4 euros ao ano. E, evidentemente, estes epígrafes da Deputación desta tasa recollen tamén por metros cuadrados. É obvio que un supermercado de máis metros xenera máis lixo que un de menos. E nese sentido, nós, seguindo coa intervención que fixemos na comisión informativa pertinente, pedimos que estas dúas cuestións se teñan en conta. E pedimos, ademais, que se faga por un procedimento de consenso e diálogo cos grupos, cousa que non se fixo. Por conseguinte, pedimos que esta moción se deixe de lado para falala en xunta de portavoces ou nunha comisión específica, se consensúe a modificación na liña que hoxe mesmo se fixo na xunta de portavoces para abordar o punto 6 que se retirou pola alcaldía deste pleno. Nesa liña, nese mesmo sentido, pedimos que se veña aquí co consenso necesario, coa pluralidade, co respecto á pluralidade que hai que demostrar nos feitos e se consensúe antes esta tasa. Sen máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Que anda para o Grupo Socialista. Bueno, eu creo que partimos de un erro de base, que é que hai que saber o que estamos modificando. As ordenanzas non só é unha modificación amplia, como se está falando aquí, sino aquí que se fala de unha modificación da propia tasa en sí mesma, non de outras cuestións que, por certo, son discutibles e que non as discute un político, as discuten os técnicos que están fartos de discutilas, e logo explicarei o porqué. Porque así, aquí a veces afirman unhas cousas cunha rotundidade que eu mesmo quedo abrallado, non? Porque a verdade é que cando un goberna, ou incluso cando está na oposición, o que debe ter é capacidade de prestar atención a aqueles que saben máis que a ti de determinadas cuestións, e que polo menos podes aprender certas cousas. Por iso nós vámonos a ester nesta cuestión, pero por un razonamento moi sinxelo. Por iso digo que hai cousas que non se corresponden á realidade. Precisamente a ordenanza de aplicación destas tasas é municipal. Se non fose municipal e estuvera en maus da Diputación e este grupo de goberno, Partido Popular, quixera cambiar a ordenanza para a da Diputación, tamén yo digo a BNG, nós, no seu momento, pois seguramente o noso voto sería en contra. Por qué? Por moitas razóns. Hai cousas que se recollen que non nos gustan nesa ordenanza, eu son coñecedor dela, sí, en profundidade, porque a negociei, a falei, ali, e incluso non nos ascribimos a ela porque creíamos que a ordenanza do Concello é mellor. Creíamos, ao mellor estamos errados, pero dende logo é mellor no sentido de que é máis barata. E iso non é discutible, é medible. Só hai que velo, sentarse e despois opinar. Entón, esa é a situación. E no momento en que eso se cambie, nós estaremos en contra. Pero como ahora hai que aplicalo por lei, porque isto non é unha subida de tasas porque sí, é unha subida de tasas que quizás este debate teríamos que estar dando noutro sitio e non nós, que é porque Sogama vende unha cousa e despois a mellor en realidade é outra. Porque Sogama o que vendeu, para que todos nos enteremos, o ano pasado dixo que iba a baixar un 10% o recibo do lixo, cando en realidade non baixa un 10%. Por que subiu o lixo durante todos estes anos? Porque se aplican os factores como é a subida do carburante, a subida do personal, a subida dos materiales que consta cambiar rodas e todo o demais. E iso é unha cuestión que nós entendemos como certa.
E ademais que me consta, eu non o falo polos políticos, senón por as persoas que levan este eido na Diputación, me parecen bons técnicos, sinceramente, e que se asustan á realidade. Que se pode baixar o recibo do lixo? Claro, moito, facendo outro tipo de cousas. Ao millor, pois tendo outro tipo de cargas laterales e demais que poden influir pois na recollida urbana, pero non é o caso nesta provincia, porque, se non recordo mal, hai máis de 40.000 contenedores nesta provincia, só o que leva a Diputación, que non é unha broma. Por lo tanto, a nós nos parece que isto se debe a unha cuestión que de inicio parte mal da propia Xunta de Galicia, que engañou os concellos, porque os concellos, que eso tamén o temos que... porque o trouxemos aquí, e o aprobamos todos. É que esa é outra cousa que non decimos, porque ahora vamos a decir o contrario, nalgún caso. Nos adherimos a isto, porque todos entendimos que unha baixada do 10% era boa. E o fixemos, no pleno, votando todos a favor, se non recordo mal. Por lo tanto, ahora estamos dicindo unha cousa contraria, o mellor o que temos que aplicar, que eu non digo que este ben, volvo a decir, pero agora alguén, desde instancias superiores, nos engañou a todos os concellos, porque os que non están adscritos non o poden facer, ou terán que facer con outros mecanismos. Isto convén aclaralo, porque creo que é importante. Por lo tanto, aquí o que teríamos que facer como concello é, se eu non o digo, estaría sendo unha persoa incoherente, tería que subir con este criterio que ten Sogama e con este criterio que aprobamos, teríamos que estar subindo o recibo do lixo, porque o padrón municipal, e senón que informe o propio interventor municipal, pois non dá para pagar o que xeneramos hoxe en día. E as tasas teñen que cubrir os servicios. E temos que ser todos o suficientemente generosos. Porque, mira, salir daqui a decir aos veciños que llevamos baixar o lixo ou outras cousas está moi ben. E tamén hai que decir unha cousa. Este concello, e a mí me toca porque eu fui gobernante, e algúns tamén o fomos, algúns grupos, este concello leva sin subir tasas moitos anos. Non digo que sexa un momento, olha, que se interpreten ben as cousas. Pero leva moitos anos, cando outros o fan sistemáticamente. E non pasa nada. Entón, é máis, algún, isto digo a modo de brincadeira, hasta recibe máis apoio electoral que tiña anteriormente. Outros que non o facemos, pois non é así. Pero, bueno, son as cousas que ten a política. Tipo de cuestións políticas. E creo que, neste sentido, nós estamos facendo o que corresponde co que acontece hoxe en día. Que ten que cambiar? Pois probablemente. Que hai cousas que se podrían mudar? Pois seguramente, pero o criterio dos metros cuadrados é acertado. Bueno, falas con técnicos e che dicen que ao millor non, hai outros que sí, que creemos que sí, pero hai outros que ao millor che dicen que é por actividade. Por qué? Porque hai ao millor algún establecemento, e tamén poñeu exemplos que tamén son moi fáciles de entender. Unha frutería pode xenerar máis lixo que unha peluquería, e a peluquería pode ter moitos máis metros cuadrados que a frutería, por poñer un exemplo. E hai un restaurante que pode ser máis grande que outro, e de repente ese outro, por poñer exemplos de algún que está máis cercano sendo máis pequeno, e xenera máis basura por o tipo de comida que dá, por poñer exemplos, non? Entón, eso é sempre moi discutible e é moi difícil de encaixar. Por tanto, para nós, vámonos a abster porque non vamos a ser obstáculo a que se leve a cabo o que evidentemente se fixo anteriormente, volvo a incidir, por parte deste pleno no seu conxunto. Entón, nós, en coherencia co que se fixo anteriormente, pois non vamos a ser incoherentes. E creo que debemos sentarnos a falar deste tema en profundidade, pero con outras cousas. Eu creo que non estaría mal sentarnos a falar. Porque, e remato, unha das cousas por as que ese padrón non cada día enche menos, por facelo así, o pago ou xustifica menos o pago que pode, é precisamente a baixada de habitantes que temos. Menos habitantes, menos personas que pagan. Se os precios siguen subindo e siguen sendo os mesmos, pois evidentemente non podemos seguir soportando o mesmo. Eso tamén é de unha cuestión de sentido común, nada máis. Moi ben, moitas gracias, Quenda, para o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Bueno, resumindo, por que temos que facer esta modificación? Vamos a ver, en primer lugar, para trasladar a rebaixa no canon de Sogama do 10%, vale, que según establece un estudio que nos mandou a propia Diputación, que é a encargada de levar a cabo o servizo
recollida vense traducindo nun 4,12%. Vale. Que pasa? Que por outro lado temos un informe da propia Diputación, que como sabedes todos nos leva a cabo o servicio, a que nos dice que os gastos de prestado de servicio que subiron. Vale, subiron no Concello de Ribadavia un 14%, 14 algo por cento. Entonces, resumindo, tendríamos que subir ese 14%, non? Que pasa? Que o Concello non o vai a facer. É dicir, nos optamos por subir o 4% para que os veciños sigan pagando o mismo. Vale, eso non significa que, como dice Nacho, empatemos, é dicir, é un servicio deficitario para nós, é dicir, vai asumir o Concello parte dos gastos da recollida do lixo, o sea, non se lle van trasladar aos veciños ese aumento do precio. Isto podíase facer de dúas maneiras, é dicir, agora tiñamos a oportunidade de adherirnos a ordenanza da propia Diputación, pero bueno, nós non estamos por eso porque creo que non é a solución, é dicir, basicamente porque pondríannos eles os prezos. Nos optamos por manter a nosa ordenanza, manterlle os prezos aos veciños, de maneira que facemos esa xogada, é dicir, os veciños van a manter os prezos. Bueno, se depois eso, si dou na segunda quenda, se hai algunha pregunta, volvo a explicar. Moi ben, gracias. Si credes unha segunda quenda, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, moi breve, solamente decir que o que dixen antes, que nós pensamos que é unha subida encuberta, o tempo non lo dirá, porque para o ano, o 2020, igual se mantén, pero a partir do 2021 estaremos pendentes do que iso vai pasar. Efectivamente, xa non é que baixe, pero intentaremos que se manteña. O grupo de goberno sabe, todos, que nós sempre manifestamos que para nós a mellor forma de xestión sería a directa, seguiremoslo defendendo, directa desde o Concello ou con outros concellos conxuntamente, porque evidentemente desta maneira a Diputación gasta o que quere, pero despois a quen lle repercute é o Concello e os veciños, simplemente eso. Entonces estaremos pendentes de se realmente se vai manter a taxa ou se vai a incrementarse como nos pensamos. Tamén xa sabemos que xera déficit, perdón. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Quenda para o Ribeiro en Común. Moitas gracias. Simplemente un par de matices para aclarar cousas e vou intentar ser moi breve. Primeiro, non hai ningún erro de base, nos non o detectamos nin nas nosas emendas nin na nosa intervención, a pesar de que unha vez máis e sistemáticamente se alude. Desde logo, é mentira que alguén queira cambiar, por lo menos Ribeiro en Común non, a ordenanza do Concello para asumir a da Diputación, senón que nos mencionamos partes deses parámetros da Diputación e de outros concellos que poderían ser asumidos na súa estrutura e nos seus parámetros por este concello e por esta norma. Evidentemente, teria que vir aquí e sería, evidentemente, continuar unha forma, desde o noso punto de vista, de mellorar e de enriquecer a nosa normativa, a nosa tasa, que, evidentemente, non hai nada infalible, e menos en dereito e na construcción de normas e leis, simplemente intencións. Evidentemente, concordo coa portavoz do BNG nunha cousa, que na realidade isto é unha suba de tasa. Eu entendo que o grupo de goberno, neste caso, eu tamén, evidentemente, me asesorei antes tamén con intervención deste municipio, quero aproveitar, evidentemente, para recoñecer o traballo de moitos funcionarios e a amabilidade coa que, polo menos o noso grupo, imagino que os demais nos atenden, pero nos entendemos que hai un risco. Este Concello pode asumir esta subida que nos pide Sogama, pero que esa bonificación que nos anuncia ou que nos promete Sogama no futuro vai en función de se cumplimos os parámetros de reciclaxe. Parámetros que Ribeiro en Común xa evidentemente, creo que público e notorio, anunciamos ou intuimos que non estamos en disposición de ter a seguridade que vamos a cumplir. Non temos a seguridade de que cumplamos os requisitos de Sogama. Por conseguinte, vai a ser, na práctica, unha subida desta tasa. E nós nos vamos a opoñer.
porque non nos parece un trato xusto. E evidentemente este é un tema moi de trasfondo, é máis de unha Cámara Legislativa que dun municipio, son consciente da cuestión, pero do que aquí nos afecta, desde logo, isto deberíamos ter presente, que quizáis, se non cumplimos este requisito que o Gama nos impón, evidentemente, na realidade, vai a ser unha subida da tasa. E, por último, Ribeirón Común non dixo nunca nada de baixar ou subir a tasa na nosa proposta que registramos hoxe. Falamos de facela o que nos entendemos máis progresiva e é unha forma, nos dixemos que estábamos abertos ao diálogo para o futuro e por eso decimos para nós os parámetros de metro cuadrado creo que é a forma máis progresiva na que se pode fiscalizar un imposto, neste caso unha tasa como é a do lixo. En principio, si se ten en conta estas incorporacións, nos absteríamos e, se non, evidentemente, falaremos no futuro, agardo, desta modificación na liña que apunta Ribeirón Común e na proposta que trae o Goberno nos vamos a votar en contra. Moi ben, gracias. Quenda para o Grupo Municipal Socialista. Cando digo eu que hai un error de base, seguimos caendo no mesmo. Hai un error de base, que non hai maneira a veces de que alguén intente aprender, aínda que sexa desa pluralidade política, sabendo o que se sabe. Digo isto porque, volvo a dicir o mesmo, a ordenanza, eu o dixen desde un principio, repito, que é xa insufrible a veces repetirse, pero é que non queda outra. A ordenanza, mentre siga estando en maus do Concello, o propio Concello pode cambiar. E nós mesmos seremos quen de sentarnos a ver se podemos cambiar todo o que dice Ribeirón Común. Por lo tanto, é obvio que estou dicindo eu, se a ordenanza sigue estando nas nosas mans, nós defendemos esa situación. E se defendemos esa situación, se pode cambiar eso. Isto é algo que ven sobrevenido e, por lo tanto, nós o temos que aceptar porque o aprobamos anteriormente. Calquera que me está escoitando vai entender perfectamente, seguro. Por lo tanto, non ten nada que ver que logo cambiemos o que teñamos que cambiar. Como se queremos baixar a tasa, porque está na nosa man. O que non está na nosa man é o canon de Sogama. Por iso eu decía o de hai un erro de base, porque hai cousas que non corresponden ao Concello. Ora, o que quere facer o Concello? Como se queremos cobrar €1 por habitante. Podemos chegar a eso e asumila completamente. Señor interventor, só unha cousa, porque a veces con números a xente non se entende mellor. Canto suporía unha baixada dos 5.000 habitantes? Mais ou menos, o número de cartos. Aproximadamente. Sí. Hai quen as ten evaluadas en, por exemplo, o Concello da Rúa en 150.000 euros, máis ou menos, por aí. Bueno, que baixou xa dos 5.000, o digo porque xa fai tempo e non dan subido. Isto quere dicir que 150.000, se acontecera eso, máis os 50.000 que temos que asumir da tasa de lixo, máis os 50.000 que temos que asumir de outros servicios, fan inviables. E os gobernantes, que ao mellor queren estar nesa cadeira e lles corresponde algún día estar, algún que pode estar deste lado, ao mellor teñen que afrontar este tipo de cuestións con sensatez e sin facer demagoxia. Por iso hai que saber a veces o que nos pode tocar despois. Por iso lle decía a Maite que claro que poden tocar tempos en que teñamos que tocala, pero ao mellor non sabemos como. E iso é que a nós nos preocupa. Por lo tanto, neste sentido, cos números na man, estes 2 anos que aprobamos, dende logo non vai haber un incremento para os veciños. E iso hai que decilo, porque tamén non se poden engañar os veciños. Vale? Non hai incremento ningún. Porque aquí se vai a trasladar o de sempre, que non sei que o PSOE e o PP, non sei que, non sei canto. Non hai incremento ningún nestes 2 anos. O que veña dentro de 2 anos, xa o veremos. E xa veremos a quen lle toque gobernar, se o mellor está dicindo outra cousa contraria sentado no outro lado. Eu, dende logo, vou dicir o mismo. Por iso, moitas veces, hai que ser cautos cos discursos que se traen aquí. Porque che pode tocar outro lado. Algúns que nos tocou, xa sabemos o que é. Por tanto, os discursos teñen que ser coherentes e sensatos. Nada máis. Desde o meu punto de vista, lóxicamente, do meu grupo. Moi ben, moitas gracias. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular.
brevemente reiterar o que xa en comisión indicábamos. Non, exactamente, todo ben, de que precisamente a ordenanza é nosa, é do Concello, é dicir, si subimos a tasa, témola que subir nós, e se baixamos a tasa, témola que baixar nós, é dicir, isto está nas nosas mans. Si é que o coste dos servizos sigue subindo e nós decidimos, como este caso, asumir nos o incremento, de maneira que pois ahora mismo eran 50.000 euros, creo que o que nos supón das arcas do Concello o servizo de recollida de lixo a maiores, si decidimos ampliar eso, pois é cousa a nós, é dicir, ninguén nos vai impoñer o prezo que lle temos que cobrar aos veciños, precisamente porque a ordenanza é propia do Concello. Outra cousa sería, se en todo caso, nos aderiramos a ordenanza da Diputación, que aí sí que xa nos vendrían impostos, pero desde que a ordenanza é nosa, nos poñemos o prezo e nos poñemos a tasa que teñen que pagar os veciños. Nada máis. Moi ben, gracias. Simplemente comentar unha cuestión antes de pasar á votación, que é un tema sencillo. Evidentemente podemos falar en futuro de calquer tipo de modificación da ordenanza, desta ordenanza fiscal ou de calquera outra. Eso está perfectamente aberto. Aquí era unha modificación puntual derivada da reducción do canon de Sogama. Entonces, que se fai neste Concello? Se decide optar por unha solución que consiste en, para aplicar esa reducción do canon de Sogama, o que se fai é aumentar un 4%, que é o 4% que implica esa reducción, co cual a suma queda a cero, é dicir, non repercute negativamente no coste efectivo do servizo cara os veciños de Ribadavia. E máis, hai unha cuestión que non se mencionou e que creo que tamén hai que mencionar: no recibo do próximo ano do lixo non é só que non suba, sino que se produce unha reducción. No próximo ano hai unha reducción porque se vai a repercutir a devolución desa rebaixa do canon que correspondía a este ano 2019, e iso vai a repercutir no recibo do ano 2020, co cual veremos como aínda se vai a baixar ese recibo. Por eso digo, non é que non existe unha subida. A opción que evaluou este goberno, que era unha das múltiples, había varias opcións: rexeitar o tema do canon de Sogama, co cual se seguiría pois incrementando o prezo da basura, neste caso sí, en función do que marcase Sogama. Había unha segunda opción, que era adherirse á ordenanza da propia Diputación, que nos entendimos que non era necesario, que non sería adecuada por as razóns que explicou a voceira do grupo de goberno, e había esta terceira opción, que era repercutir na propia ordenanza municipal o coste. Como facemos? Nos decidimos facelo co elemento da suma cero, é dicir, para que non lle costase nada no coste real efectivo aos usuarios do servizo, os veciños e veciñas do Concello. Evidentemente, isto xa o dixen, a partir de aquí, que isto era a cuestión concreta que traíamos hoxe a este debate, a partir de aquí poderemos sentarnos e falar de modificacións de ordenanza de todo tipo, dende a progresividade a aplicar en función de metros cadrados, en función de actividade, en función de renda. Podemos inventar as fórmulas que nos estimemos oportunas, pero hoxe o que estábamos a debatir era esta cuestión concreta. Sin máis, pasamos a votación. E, sí, bueno, evidentemente sí, entendo que será pola emenda. Claro, a pregunta é se o grupo de goberno asume para o futuro, xa o dixen, esta cuestión e abordar esta cuestión, nos abstémonos, si se entende. O digo porque só o alcalde pode traer esta cuestión ao pleno, non por outra cousa. Creo que quedou claro na intervención que nos no futuro estamos dispostos a falar absolutamente de todo. Vale, pero gracias. Agora o que vamos a votar é a proposta de alcaldía que se traía. Me refería co espírito do que recollíamos aquí. Por suposto que estamos, ademais, calquera grupo pode instar por vía de moción unha modificación da ordenanza, é dicir, é unha cuestión que é perfectamente posible e que nos, dende logo, estamos dispostos a sentarnos a dialogar, que é o noso talante dialogante, que sempre foi e o seguirá sendo. Entón, pasamos á votación. Votos a favor desta proposta. 5 votos a favor, votos en contra, 1 voto en contra, abstencións, 7 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta do Goberno. A continuación, unha cuestión que non comuniquei no inicio do pleno porque se me esqueceu, xa o comunicara mañán en xunta de portavoces. O punto 6 decae da orde do día, tal e como foi transmitido aos portavoces na xunta, por o non existir un consenso previo para esta modificación do regulamento. Polo tanto, decae este punto e pasamos xa ao debate do punto 7 na orde do día, que é a concertación de operación de tesourería. Señor secretario, por favor, lea os acordos. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, Promoción Económica e Vitivinícola e Obras na súa sesión de 24 de outubro de 2019 adoptou o seguinte acordo.
Concertar coa entidade financiera Banco de Sabadell un crédito para cubrir as fases transitorias de tesorería por importe de 350.000 euros coas seguintes características. Tipo de interés variable, Euribor a 12 meses máis 0,39 puntos en redondeo. Comisión de apertura, 0. Comisión de non disponibilidade, 0. Comisión de excedido, exenta. Interese excedido, exenta. Plazo de amortización, 1 ano. Recursos afectados como garantía, a totalidade dos recursos do Concello de carácter ordinario non comprometidos por outras operacións de préstamo ou crédito nos termos do artículo 49 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. Sometido a votación a proposta, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol, PP, resérvase para o Pleno, PSOE, Ribeiro en Común e BNG. Fica dictaminada de éxito favorable, elevándose ao Pleno en calidad de dictamen. Moitas grazas, señor secretario. Comenzamos unha quenda dos grupos. Bloque Nacionalista Galego. Sí, moi brevemente, xa que eu non puiden asistir a esa reunión por motivos de traballo, entonces nos imos simplemente a abster, pero bueno, por os datos que acaban de dar, creo que ten uns intereses, por eso se colleu ese banco, e que é un crédito que se pide anualmente, entón, como non puiden asistir, pues simplemente me vou a abster. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Si, o noso grupo si pudo participar, damos conta de que todo aconteceu como debería facerse. Desde logo non vamos a votar en contra, non estamos por agora no goberno e, por tanto, non nos compete posicionarnos, nos abstemos. Moi ben, moitas gracias. Grupo Socialista. Nós vamos a absternos. Moi ben, moitas gracias. Grupo Popular. Sí, gracias. Bueno, brevemente, invitáronse varios bancos, en este caso, varias entidades financeiras, e, bueno, Sabadell foi a que diu as mellores condicións. De feito, creo que é simplemente renovala, porque xa actualmente xa está con ese banco. Normalmente, iso faise todos os anos, máis ou menos por estas fechas, para simplemente ter liquidez, é dicir, non... bueno, as verdad que as condicións bastante ventasosas. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas gracias. Pasamos, polo tanto, a votación. Votos a favor da operación de tesourería. 5 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 8 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada esta operación de tesourería. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia arranxe os colectores soterrados avariados e aumente o servizo de limpeza no municipio. Señor secretario, por favor, lea os acordos. Proposta para a súa aprobación. Que o Concello de Ribadavia e o seu goberno procedan a buscar unha solución inmediata e arranxo da situación de avería na que se atopan moitos dos colectores soterrados do noso municipio, que na súa maioría atopanse inhabilitados de fai anos e que siguen sin dar servicio. Que o Concello faga cumprir a normativa de horario de depósito e reciclaxe a través da vixilancia da Policía Municipal. Que o Concello realice unha limpeza profunda das rúas e núcleos do municipio que se atopan moi sucios, con especial necesidade nas inmediacións das áreas de colectores, zonas que se atopan en moi mal estado. Que o Concello de Ribadavia aumente o servicio municipal de limpeza, aumentar horarios de quendas, que se poñan en funcionamento este servicio en horario de tarde e en fins de semana, como existen en moitas vilas históricas que apostan pola limpeza e o cuidado das súas rúas. Así mesmo, pedimos que o servicio se eleve a todos os núcleos do municipio que non poden continuar discriminados. Que o Concello de Ribadavia reforce e amplíe a xornada laboral dos e das traballadoras que se atopan en situación de xornada recortada e así mesmo se estudia a posibilidade de aumentar o personal se fixera falta. Se leva a cabo unha ordenación do servicio co objetivo de aumentar os horarios de limpeza ás zonas de intervención de acordo co punto 4. Que se leven a cabo as peticións, propostas, rogos e mocións que no Pleno Municipal e no Concello foran registradas e aprobadas para mellorar o servicio de limpeza das rúas de Ribadavia, entre elas a que reclamaba unha intervención de limpeza profunda das nosas rúas tras todas as festas e tempada estival. Que este tipo de limpeza profunda se debe de maneira estable mensualmente cando así sexa necesario e con especial intensidade nas inmediacións e zonas nas que se atopan colectores móviles e soterrados. Sometido a votación a proposta, obténdose o seguinte resultado. Votos a prol, Ribeiro en Común. Resérvase para o Pleno, Partido Popular, PSOE e BNG. Fica dictaminada de sido favorable, elevándose ao Pleno en calidad de dictamen. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Empezamos coa quenda dos grupos e neste caso ten a palabra o grupo proponente, Ribeiro en Común. Boas tardes a todos. Esta é unha moción que ven hoxe aquí, pero que xa presentáramos na pasada legislatura. Presentamos que había grandes deficiencias nos moitos colectores soterrados, a maioría están averiados e os que funcionan mal ou non funcionan todo ben que deberían funcionar. A finais de 2017, Deputación e Concello anunciaron
que se ia facer unha licitación, fixeron unha auditoría de eficiencias destes colectores e que se ia facer unha licitación para o seu arranxo, que se levaría a cabo no 2018. Estamos xa en 2019 e os colectores seguen igual, a maioría seguen sen funcionar. É un servizo que se está prestando aos veciños que pagan a taxa de recollida do liso e a taxa do liso. É un servizo que hai que prestar en boas condicións e mentres estes colectores están soterrados non teñen este servizo en moitos puntos do noso municipio. Entón, ademais, no que vai de legislatura, pedimos, en varias ocasións, pedimos por escrito, que se nos facilitara esa información, que pudiéramos ter acceso a ese proxecto para o arranxo destes colectores soterrados. A día de hoxe aínda non tivemos resposta, non pudemos ter acceso e por iso decidimos volver a traer aquí esta moción, que por suposto ocupa un punto na orde do día, pero consideramos que era importante traerla aquí porque necesitamos unha solución urxente para este asunto. Graciñas. Moi ben, moitas gracias. Quen dá para o grupo do Bloque Nacionalista Galego? Ben, nos parece moi ben esta moción, non imos a votar en contra. Sabemos que necesitamos mellorar a limpeza tanto de Ribadavia como de todos os núcleos, é evidente, nós tamén xa o temos pedido e así nos gustaría que se faga. En canto a aumentar as horas e os empregados, non nos parece mal tampouco, pero habería que saber que custe vai a ter e se pode facer, se pode asumir dentro do Concello. E en canto aos colectores soterrados, pensamos que non houve un tempo que se puxeron de moda e que incluso lle daba unha imaxe fabulosa a todos os concellos que os puñan, que non digo que non, pero agora viuse que a utilidade non era o que se esperaba. Sí que nos parece que os que hai e que se arranxaron, que se gastaron os cartos neles en poñelos, pois que se deben arranxar e que deben funcionar, pero eu penso que isto que se puxo de moda é como un pouco como as luces de Nadal, non? Que vamos, naquel momento estuvo e agora tamén está o de as luces de Nadal, entonces vamos todos a poñer as luces de Nadal. Sinceramente penso que non debemos gastar máis cartos nos colectores soterrados. Miguel, perdón que te mencione, que outro día nas comisións decías que a maioría deles van tender a ser selados, entonces eu penso que non se debe gastar, a miña humilde opinión, que non se debe gastar máis cartos neles e que busquemos outras solucións que teñan mellores resultados. Ainda así non imos a votar en contra, xa o dixen. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Municipal do Partido Socialista? Bueno, esta moción tamén ten dúas cuestións ben distintas desde o noso punto de vista, evidentemente. Primeiro, eu o dos contenedores soterrados comparto en parte o argumento que dixo ahora a portavoz do BNG, e digo en parte porque hai unha parte desas 6 islas que temos, porque hai que saber tamén cantas temos. Somos o concello que máis islas ten de contenedores soterrados de toda a provincia, falo exceptuando a capital, obviamente, incluso máis que Carballiño, incluso máis que todas as demais vilas que son moito máis grandes que a nós. E polo tanto digo que vai por barrios por unha cuestión, porque hai uns que naceron mal porque eran os primeiros e hai outros que naceron, digamos, ben porque se mellorou a tecnoloxía e funcionan tamén ben dentro do que cabe. Por exemplo, os da... Outra cousa é o uso que se faga deles, que aquí por eso digo que a veces hai que distinguir o uso por parte de que nos temos que utilizar, que somos as persoas, non? Digo porque hai varios, o do día, o que está enfrente ao día funciona relativamente ben, o que hai na porta da vila tamén funciona ben, salvo o mal uso que se fai a veces, digo o propio contenedor. E algún que hai dous na banda Lira, ou na banda Lira e na Fonte da Plata, hai dous, hai un nesa calle que se denomina o mesmo, aínda que se extraña algún, e polo tanto un funciona relativamente ben e outro funciona mal. E a verdade que se que funciona mal é o que máis habría que corregir. Non é verdade que non se vai a gastar máis cartos por unha sinxela razón. Fagamos o que fagamos, vamos a gastar máis cartos. Sexa sellando, sexa tomando a decisión que tome o Concello. Naquel momento o Concello tomou a decisión de arranxalos. Bueno, non comparto que non funcionen. Funciona a gran maioría deles, si funcionan, porque hai 6,
E hai algún, volvo a decir, que non funciona, tamén o digo. Eso é comprobable, non é que o diga eu, ir ali e cho poden decir os propios operarios. Por lo tanto, habrá que valorar ao mellor cales hai que arranxar, cales non, e cales nos interesa e cales non. Ao mellor nos interesa pechalos todos. Pode ser unha opción. Nós naquele momento estimamos que non, porque ao mellor era máis caro e era menos productivo, porque claro, os ciudadanos, que tanto nos costa educar, tamén hai que decirlo así, ao mellor lle retiramos estas islas de contenedores no casco histórico e a ver onde ponemos os colectores. Porque esa é outra. Despois aparecerá o lixo no suelo, que algúns sabemos moi ben o que falamos. Por lo tanto, ollo o que facemos, ollo, porque aínda vendo colectores que funcionan ben dos soterrados, o lixo aparece igual no chan. Por qué? Porque nos costa moito cortar o cartón e metelo a mellor no buratiño, verdad? Eso tamén hai que decilo. Non hai só que vir aquí a decir o mal que o fan os que estamos aquí, non todos somos tontos. Quero dicir eu, todos os que estamos aquí, de algo tamén somos ciudadanos, estamos na rúa. Queda moi ben de cara ao ciudadano decir certas cousas, pero hai que dicilo todo. Dito isto, para nós, o mellor é sentarnos e ver cales son as posibilidades de arranxar e os que hai que arranxar. Por que non facilitaron información? Eu creo que é, o teño dito en multitud de ocasións, porque este que fala, que foi a proposta dele, na propia Diputación, se fixe un paquete conxunto en todos os concellos para que salira máis barato, porque senón individualmente a cada concello non salía carísimo. E o fomos pagando cas distintas liquidacións que se fan na propia liquidación que nos fan do lixo. Por certo, por eso tamén sube a liquidación do lixo. Van incluídos os lavados de contenedores, van incluídos esta serie de cousas que fan que o lixo, a recollida do lixo tamén se incremente, porque todo é un paquete conxunto. O digo porque antes non o dixen e tamén é importante. Claro, lavamos os contenedores, que ahora ven a outra parte, que o goberno non se vai a librar, nin vai a ter sempre o respaldo do Partido Socialista para todo, porque últimamente parece que lle temos que salvar a veces as castañas aquí, das cousas, pois tamén hai que dicilo. Se non se lavan os contenedores, vamos a pagar menos tamén o recibo do lixo, que nos pasan ao Concello. Claro, este ano, dende maio, que tanto falamos do goberno anterior, tamén hai que dicilo, non se volveron a lavar. Estamos en novembro, casi. Sin casi. Bueno, gañá. Entón, claro, hai certas cousas que non se dicen, se omiten por parte de outros grupos que despois dicen que temos complicidades. Bueno, as complicidades van por barrios, ou algunha mellor as pode interpretar, os que están fora interpretan tamén. Por iso digo que unha cousa é dicir as cuestións sensatas é que corresponden a un goberno que ten que executar, e outra cousa é que despois o que non corresponde por lei ou por o que está xa definido sexa mellorable ou empeore. E aí é onde ven a segunda parte da moción. Dende logo, xa o dixen outro día en comisións, esta semana ainda foi peor, a limpeza non é solamente que empeorara, sino que é a peor en moitos anos. Eu dice alguén que estuvo de responsable dela. E calquer grupo que non diga eso non está dicindo a verdade aos ciudadanos, porque o ven, e a nós non lo dicen. E non hai que acercarse moi lonxe, Hoxe mesmo na prensa, e non son os concelleiros socialistas, volve a haber outra crítica lamentable do estado da recollida de lixo deste concello. Non sei se a viron vostedes, todos, pero volve a ser. E é recurrente, é peor que nunca. E o dixen en comisións, e o digo aquí. Por certo, non sei se o globo outro día, a modo de brincadeira, está quitado ou non, pero sigue sin quitar despois de meses, me parece. Iso é unha deixadez terrible. Non sei se o quitaron onte cando subín aínda non estaba. Me parece, é unha forma de chamar a atención sobre as cousas. Pero volvo a dicir, hai contenedores rotos, hoxe o concelleiro, o meu compañeiro, me pasaba máis dos que saliron na prensa, que son lamentables, hai contenedores por primeira vez do Concello de Carballiño, só temos que ir aí a velos, e ainda encima están rotos, do Concello de Carballiño. Entón, eso sí que corresponde ao goberno. Ollo, o que vende Sogama e non sei que, e non sei canto, non. Pero eso sí que corresponde ao goberno. Por tanto, o Partido Popular, que a este que fala e o seu grupo lle dixo, dende o primeiro minuto da legislatura pasada, trouxo aquí algunha moción de mellorar a limpeza nos núcleos, que se iban a mandar barrendeiros aos núcleos. Home, non solamente eso, estamos moito peor xa na vila, que encima nos núcleos non hai un solo barrendeiro. Non sei se os vemos,
ao mellor eu non o vin, pero dende logo os veciños así mo transmiten a min. E se a recollida é peor, a recollida de lixo, a recollida de trastos, que tamén hai que dicilo, que eso sí empeorou. Porque é verdade que o fai a Diputación? Sí, pero empeorou porque aquí ao mellor era máis personalizada. Eso non é culpa do Concello, pero ao mellor é culpa de que sí hai que decirlle a quen lle corresponde. En ese sentido, nós non podemos compartir o que está facendo o propio goberno. Polo tanto, sí que vamos a votar a favor desta moción, independentemente de que haxa dúas cousas diferenciadas, como dixen antes. Pero hai moito que mellorar, porque avanzamos non, retrocedemos 15 anos na limpeza, na recollida, en todo o demais. E, polo tanto, é unha das cousas que este goberno ten como asignatura xa de poñerse as pilas, pero xa, non é ningunha broma, porque é o que máis valoran os vecinos. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Quen dá para o Grupo Municipal do Partido Popular? Bueno, boas noites a todos. Por partes, e contestando o último ao Partido Socialista, o globo se está quitado, non onte, sino antes de onte. E gracias por comunicar esa existencia dese globo nese árbore. E bueno, seguindo co tema, hoxe na prensa comentade que saliu unha noticia de un contenedor de lixo que ven pon no pé de páxina que o domingo ás 2 da tarde. A ver, moitas veces dixo vostede neste pleno, nese sitio que ocupaba antes de alcalde, que tamén hai que ter un aviso aos veciños que o domingo non hai recollida de lixo, eso sabémolo. E moitísimas veces vimos esas fotos en redes sociales, na prensa, na praza de San Xoán, estando vostede de alcalde, en moitos puntos da localidade, reclamando exactamente o mismo, que había uns contenedores cheos de lixo en domingo. Entonces, claro, como todos sabemos, en domingo non temos recollida de lixo, entonces a mellor temos que hacer un chamamento entre todos, entre toda a corporación, e desde o goberno, principalmente os veciños, para que utilicen os contenedores de un xeito adecuado e nas horas que teñen que ser utilizados, non? Bueno, aparte de eso, comenta vostede que en 15 anos que a mellor, bueno, a peor experiencia que ten, no? De ver o pobo sucio por todos lados e tal. Bueno, eu comento yo que o servicio exactamente é o mismo que dixo vostede, é o mismo personal, teñen os mesmos horarios, as mesmas quendas. De feito, é unha cuestión que temos que abordar de cara á próxima legislatura, que creo que é un problema grave deste Concello, de unha forma, reforzar o servizo de limpeza con maior carga de horas aos traballadores. Temos que ter en conta que aquí temos traballadores que están a media xornada no servizo de limpeza, a un tercio de xornada, traballadores que non son, son de unha temporalidade absoluta, non hai unha continuidade no posto de traballo, hai moito absentismo laboral, é un problema que temos que abordar dunha forma seria e contundente, porque claro, como dice vostede, a limpeza viaria é importantísima, e tamén lle digo que se están facendo todos os esforzos habídose por haber para que sexa así, que se solventen estes problemas que, sinceramente, digo yo con toda a franqueza do mundo, nos atopamos. Estamos intentando recuperar a máquina barrada de lixo, intentar reparala para que sexa un apoio importante ao servicio. Eu creo que esa máquina, se conseguimos arranxala, vai solventar moitísimos problemas de rúas no tema da limpeza. Traballando nesa liña podemos conseguir que cada día a Ribadea este máis limpa. Pero claro, eso pasa por unha cousa moi importante. Falaba vostede tamén da limpeza nas parroquias, que nós, sí, propusémolo en suyo 2015. Foi a primeira moción da legislatura pasada que se aprobou por unanimidade. Claro, tamén decía o seu compañeiro de corporación aquela, Javier Sendín, de que para adoptar eses servicios habría que facer unha modificación, había que dotar presupuestariamente o servizo, non? Claro, este grupo, cando estaba sentado onde estaba vostede, votou nalgún presuposto en contra, precisamente porque non se dotaban os presupostos a cantidad económica para poder poñer en marcha ese servicio. E agora, si tanto a Ribeirón Común como o Partido Socialista e o Bloque nos manifestan esa deficiencia,
propoñemos, evidentemente, traballar nos presupostos do ano que ven e implementar unha partida necesaria para poder acometer ese problema tan importante que temos o lixo en Ribadavia. Esa é unha proposta que desde este grupo de goberno se pues fai. Esperemos que sea ben acollida e que pues, ao final fructifique nun bo acordo de presuposto para este concello. Con relación aos colectores soterrados, os colectores soterrados, por a conversa que tuve con técnicos da Diputación, algúns están en operativos por cuestión de seguridade, vale? Isto díceme que é unha cuestión de que están arranxados, evidentemente, pero non cumplen, porque hai uns colectores que cando se fixeron cumplían naquela época a seguridade para manipulalos. Neses momentos me comentan que non cumplen a seguridade a lei de prevención de riscos para poder manipulalos por parte dos traballadores do Servicio de Recollida de Lixo, que é a Diputación. É dicir, non lle permite manipulalos. Entonces estás buscando unha solución nese tema e nós pues, estamos intentando que eso se silice de unha forma inmediata. Que pasa? Que si isto non ocurre, pues nos temos que valorar tamén, pues a mellor o que comentaba antes, eliminalos directamente. E non é certo de que é un servicio que se está quitando aos veciños. Os colectores de lixo soterrados están sustituídos por colectores de superficie. Evidentemente hai poucos. Tamén se están solicitando ao servicio correspondente da Diputación que mande máis colectores. Hai moitísimos colectores que están rotos. Hai colectores do Concello de Carballiño, é certo. Na entrada da plaza hai un colector que pon Concello de Carballiño. Esa foi comunicado ao servicio da Diputación de que eso se corrisa. Queremos colectores novos, sustituir os colectores que están rotos, que hai moitísimos colectores rotos, pero non romperon onte, Levan moitísimo tempo rotos. E supoño que vostede sendo alcalde solicitou moitas veces a Diputación novos colectores. Tamén reclamamos o servicio de limpeza de colectores, que sí, evidentemente, sí, temos que decir que desde maio non se limparon. Pero bueno, son cuestións que iremos solventando, pero o que ten que ter claro é que por parte deste goberno é unha cuestión moi importante a limpeza, que non estamos descuidando ese servizo. Ten moitas deficiencias, teremos que irlas corrixindo, e seguramente vostede sabe perfectamente do que falo. Entonces, nós heredamos, non houve ningún cambio. Non, a ver, non lle estou dicindo, non houve ningún cambio no servicio de recollida de lixo respecto ao que vostede tiña na súa legislatura. O personal exactamente o mesmo. Con un hándicap, que desde que entrou este goberno aquí, tuvimos máis baixas, tuvimos 3 baixas, a veces o servicio estaba en precario, baixas de 4 días, de 3 días, ahora están empezando a cubrir baixas, hai baixas de larga duración, é dicir, é un servicio que temos que abordar e corregir dunha forma inmediata, pero claro, todo pasa, evidentemente, por ter unha partida presupuestaria digna para un servicio necesario e importantísimo para este concello, que creo que se mantivo durante eses anos nun segundo plano a nivel orzamentario, refírome, a nivel orzamentario. E nada máis. Gracias. É unha segunda quenda, si queredes, Bloque Nacionalista Galego. Non, Ribeiro en Común. Ben. Neste caso, e esta vai a ser a pauta das outras mocións que presenta Ribeiro en Común, a viceportavoz para a exposición e o portavoz a réplica. Vou intentar ser breve e justamente nesta longa intervencións este portavoz que lles fala estaba reflexionando e recordando un pouco as palabras que se escoitaron na xunta de portavoces da mañá, donde falábamos de que nos íbamos a asustar os tempos e a cuestión. Ben, para non caer en incongruencia do que acabo de decir, vou a ser breve. Primeiro, explicar un pouco por que se trae isto aquí, porque moitas veces, injustamente, do noso punto de vista, se lle acusa a Ribeiro en Común de que traemos moitas mocións. E todo ten unha explicación, unha causa e un objetivo a perseguir. Primeiro, traemos esta moción aquí porque non nos queda outra. Presentamos varios escritos nos que pedíamos o expediente
acceso ao expediente e información sobre o arranxo acometido nestes colectores, é certo, a través da Deputación Provincial, é certo, na anterior legislatura, no período 2017-2018. Non se nos facilitou información ao respecto. A primeira información que o noso grupo ten acaba de tela polo portavoz do Partido Popular, que acaba de comentar. E dice que non se cumpre a lei de prevención de riscos, é a primeira noticia que temos, eu polo menos este portavoz, e que se vai buscar unha solución. Nese sentido, este é o objetivo de traer isto aquí. E se Ribeiro en Común non trae esta moción aquí, non se estaría falando neste Concello desto. Importante tamén a labor da oposición e deste pleno. Segundo, deduzco das súas palabras que se fixo un gasto público con recursos públicos e non se cumple a lei de prevención de riscos laborais, entón alguén cometeu un erro, seguramente a nivel técnico ou a nivel político, ou as dúas cousas. Pero hai un claro caso de malversación ou de mal gasto de recursos públicos. Se fai un gasto que non vale para nada, que non cumple a normativa, neste caso de prevención de riscos laborais, que é tan importante. Evidentemente, isto supera a esfera municipal e, evidentemente, isto é unha cuestión para abordar. Agardo que algún grupo dos que están presentes na Deputación o puidan abordar, pero nos aí xa non vamos a entrar. E, desde o noso punto de vista, nos gustaría que xa sí que se gastou eso, evidentemente, se cumpra a normativa, pero é que esta moción trae aquí moitas outras cousas. Non dice arranxo sí ou sí dos colectores soterrados. Aquí se dice que funcionan algúns ben, é certo, nos temos detectado, porque ademais de facer mocións tamén andamos pola rúa, de que Rúa Ribeiro, mellor dito, Travesía Ribeiro, que na realidade Rúa Ribeiro e Zona Chales funciona moderadamente ben. Iso é certo, pero o problema é que nos atopamos con colectores que non funcionan. Amplas áreas. Despois, nos extrañamos de que o noso grupo leva pedindo isto, que algún colector, por certo, de cartón, e por certo, na Porta Nova, leva anos sin funcionar. E a pesar de que o noso grupo o aprobou, esta moción non é nova neste pleno. Xa o trouxemos, como dixo a viceportavoz. E apuntaba ben. E a pesar diso, bueno, pues, o actual goberno non fixo nada. Non fixo nada cando decía na oposición que iba a facer moitas cousas. E a día de hoxe xa pasou o tempo suficiente, como mínimo, non para arreglar un problema, que estou de acordo de que non se chega a esta situación de casualidade, pero cando menos dar pasos para arreglar este problema. E, evidentemente, este é o único objetivo polo que Ribeiro en Común trae aquí esta cuestión. Esta é a única intención. E, ademais, non a traemos porque seamos máis listos que ninguén, sino porque a nosa veciñanza, os veciños e veciñas non lo transmiten. Tamén porque non somos veciños e vemos como están eses colectores. Pero non é certo que se sustituíran colectores, ou polo menos non é certo de todo que se sustituíran o peche destes colectores soterrados por colectores de superficie. Non é certo. E, desde logo, nos parece que non é de recibo que se lle bota a culpa aos veciños cun concelleiro. Bota a culpa aos veciños por non xestionar ben e non depositar ben os residuos, que é certo en moitos casos. Pero un concelleiro non pode botarle a culpa a un veciño. Ten que chegar aquí a este pleno, traer moción e traer propostas. Ou senón, obligarlle ao goberno que cumpla a normativa, que para eso temos Policía Municipal, para que cumpla a normativa de depósito de residuos, que existe. Entonces, existe, igual que os mal chamados donos de animais que non recollen as heces dos seus animais, ou os que non contemplan, por certo, mocións tamén traídas aquí polo noso grupo, ou os solares que os propietarios non manteñen en tempo e forma, bueno, pois un concelleiro pode, un cidadán pode coller unha foto e mandar a nota de prensa ou mandar unha foto de denuncia. Un cidadán, si, un concelleiro ten que vir aquí ao pleno e traer unha proposta de solución, que é o que ven a facer Ribeiro en Común. E, por último, simplemente agradecer os que non vayan votar en contra e fundamentalmente os que vayan a votar a favor. Como alguén dixo, e dixo ben, é unha proposta de acordos ampla, onde, ademais dos colectores que colleu o grosso do debate, fala de outras moitas cuestións, fala de vixianza da Policía Local que acabo de mencionar,
fala de limpeza profunda de rúas e núcleos do municipio que se atopan moi sucios, que o Concello de Ribadavia aumente o Servicio Municipal de Limpeza. Alguén preguntaba de onde vamos a sacar o diñeiro. Evidentemente, quero recordar que neste pleno, no pouco que vai de legislatura, pero suficiente, xa houve unhas cuantas modificacións orzamentarias e saíron adiante a pesar de ser un goberno en minoría. Co cal, o diálogo, evidentemente, o exercemos todos e todas, pero, desde logo, debería exercerse tamén o diálogo para priorizar esas modificacións. E esta é a nosa proposta. Fagamos unha modificación orzamentaria neste momento, sin esperar o orzamento 2020, que evidentemente esta partida contará con o noso apoio, cando menos esta proposta de partida. E, por último, nos entendemos que Ribeiro en Común fai unha labor, moitas veces moita xente ou algún quere crear un relato de que non a fai, basta con ler as actas dos plenos anteriores, basta con ler toda a actividade de registro de entrada e saída do noso Concello para saber que Ribeiro en Común pide e exerce a súa función de oposición da mesma maneira que a sempre, e os feitos así nos avalan. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Cando antes falaba de, ao final, Miguel, o portavoz neste caso do Partido Popular, sale o que eu che dicía, que solo nós, cando temos que decir unha cousa criticable, o criticamos, e cando non criticamos, nós seguimos dicindo o mesmo, ainda que outros grupos odien, seguimos dicindo o mesmo, que é a peor recollida de lixo e a peor limpeza que se leva feito en moitos anos, ainda que algúns volvo a decir que odien, porque non lles interesa ese debate, lles interesa poñer palabras grosas como que ao mellor hai malversación de fondos. Non sei se houve por parte da Diputación no arranxo dos contenedores, non o sei, pero dende logo me preocuparei tamén por esa cuestión se fose o caso. Eu estimo que o fixeron os técnicos que a mellor da intención e se atoparon co que se atoparon a abrir os contenedores. Solo volvo a decir que hai que verlos. En todo caso, sí que anotei cousas que dice o Partido Popular que non son certas. E vouche explicar por que non son certas, Miguel. E aí tes a responsabilidade de ti como concelleiro, pero o último responsable é o alcalde. Como dicías antes, é verdade que se aprobou unha moción a primeira da legislatura, sí, é certo. Pero tamén non é menos certo que te estás contradicindo nunha cousa, que é falar deso, pero non falas de que en ningún dos anos aprobachedes ningún solo orzamento a un goberno en minoría. Verdade? Por lo tanto, o que estás dicindo por un lado, despois, en feitos, era cero patatero, falando claro, porque non axudabades ao goberno a ter ese orzamento. Viñades aquí, recordo que as cartas dos Reis Magos, e se facía. Nós xa facilitamos o primeiro, e xa pudeches facer algún cambio no que dices. Por eso, non estás dicindo a verdade. E vouche dicir por qué. Porque é verdade que houve, a mellor, un gol que se lle meteu a este portavoz, nalgúna cousa, neses orzamentos. Non volve a haber aquí, e xa digo claro, que tamén se nos leva usurpado esa condición que temos como oposición para reunirnos cos sindicatos, non se nos volve a meter outro gol nas negociacións que se fagan cos colectivos de traballadores. Porque nós, as relacións laborais, entendémolas como as entendimos no goberno, que é, si hai para todos, e se non hai para ninguén. Porque a algúns nos costou moito esa situación. Non lle podemos decir a uns traballadores, si te extrañas, pero eu sei o que digo, non lle podemos decir a uns traballadores que llevamos a subir o soldo, que a mellor tamén estaba a media xornada, e aquí aprobalo, sin haber falado nin siquiera cos sindicatos, nin cos representantes dos traballadores. E hai unha serie de servicios que si se fixeron, estamos de acordo, ollo, pero esos mismos que dices ti que se pudo subir, tamén se pudo plantexar. Por certo, son os máis débiles, non os que se lle subiu. E digo con respeto para todos. Servicios sociais, o digo claramente. Probamos unha subida para 3 traballadores que estaban nunha situación e agora estades dicindo que tiñamos que haber subido aos traballadores do lixo. Plantexáradelo. Non ocultárades, entre comillas, cando tuvechedes conversas polo menos co grupo. Digo, é asumo eu, en nombre do meu grupo, eu solo. Por iso que non é verdade. E nós estamos de acordo, volvo a decir, que se suba a todos. Pero tamén plantexamos, por iso plantexamos reunións con eles. Queremos falar cos traballadores. Porque se hai para todos.
porque se este que estaba de alcalde tiña que pelexarse con algúns para dicirlle que non había por demais, non se pode decir que a un sí e a outros non. E iso se fixo aquí. E non está ben, E non está ben. Tamén hai que dicilo. Por lo tanto, primeira cuestión que non é certa. Vostede pudo ampliar o servicio de lixo. Outra cousa que os seus compañeros adiantaran por outras cuestións. Que o mellor ahora poñía cara de sorpresa, pero o mellor ten que preguntarse o porqué. Vale? Non é certo que o servicio sexa o mesmo. Non. Os traballadores poden ser os mesmos. Sí. Pero despois o que leva o servicio e os responsables do servicio non son os mesmos. É tamén unha obviedade, tanto que vostedes están gobernando. Por qué? Pois mire, porque este na condición que fala de alcalde e de concelleiro de servicios se levantaba a veces a 7 menos algo da mañá, como todo o mundo sabe, decían moitas cousas de min, improperios. Para qué? Para vigilar ese tipo de cousas tamén. A parte de que iba a facer deporte. Evidentemente, os traballadores sabían que estaba aí, todas as mañás. Que é verdade que os domingos non se recolle? Tamén é certo. Pero recolle, por exemplo, o botellón como está pasando agora? Tamén é certo. Pero sabe por qué? Ainda que non tuvera por que facelo. Pois tamén o facía este que lle fala. E algún concelleiro máis. Porque cando non hai servicio, pois tamén os concelleiros podemos agachar o lombo. Non pasa nada. E a mí nunca me queren prendas. O saben todos os veciños deste pobo, Teríamos cousas malas, pero eso tamén o saben, E o alcalde, algún me decía como o alcalde recolle lixo. Non pasa nada, home, se vexo botellas se recolle. Oxe, non sei se as vedes ou non vedes o globo, así a modo de brincadeira, porque me dixeches, o recolleron antes de onte. Moi ben, é que levaba 3 meses, Miguel. Eso é deixadez do que o grupo, porque o grupo non o vai a coller, Eso tamén xo dice alguén que sabe deso, o mellor, se pode pasar e non o ve, claro. Está ben? Non. E despois hai outra cousa que tamén estás dicindo unha cousa que me preocupa. Claro que me preocupa como vades como goberno, porque ti non me podes decir a nós, ao Grupo Socialista, que nós fixémolo antes moi mal e que seguides facendo o mesmo. Non, é que ti viñeches aquí, ti e o teu grupo, para cambiar as cousas, porque decíades desde un principio que ibades facer moito mellor, e se o estades facendo moito peor, porque é obvio, mesmo estás implícitamente o estás recoñecendo, entón é mellor que non estedes. Algún terá que facerse mirar eso, porque estades entón que non sodes capaces de facelo. É unha obviedade, porque dixeches, é que non se pode, é que non, é verdade que non lavamos os contenedores. Eso é responsabilidade vosa, Miguel. Non é responsabilidade do Grupo Socialista. Comigo e con meu grupo se lavaba. Con vos non, preguntádevos por qué. Que é por aforrarlle a Diputación? Non che vai a supoñer un aforro tan grande. Bueno, pero eso tamén o dicen os veciños. Que non se cubren as baixas, ou que se empezaron a cubrir agora. Se levas con baixas moito tempo, hai un listaxe de personas para cubrir que levamos demandando desde o principio de legislatura que sacara desas novas bases e ainda as quitache dese outro día, creo. Non sei. E ainda están sin empezar a recoller os currículos. Home, eso non é culpa do anterior. Porque, bueno, a ver se vamos a estar aquí como se fai habitualmente por o PP botándolle a culpa ao bipartito. Eu creo que, volvo a dicirche, Miguel, hai moito que mellorar. E iso tedes que facer. E non podedes vir aquí dicindo que o Partido Socialista antes fixo non sei que. Non. Eso non vale. E unha última cousa. E vouche explicar por qué. Porque tamén apuntaches. Que pasa? Que claro, é moi fastidiado, se perden votos, verdade? Que a veces, cando decimos aquí, é que aos ciudadanos non se lle debe decir o mal que o fan. Como que non? E logo non somos responsables públicos ou que somos? Ou só estamos para quedar ben? Ou para decirlle aos ciudadanos que incluso non paguen as tasas de obra cando lle preguntan? Como se decía por parte de algún concelleiro. E me viñan dicindo a min algún veciño escandalizado. Bueno, pois iso tamén acontece. Eu non o vou a facer. Pero hai que non fai, por ganar 2 ou 3 votos. Pero, cando che decía de perder votos, claro, se hai un domingo, como decías, están as bolsas no chan, se manda a policía, como fixemos algún, ou como fixo algún concelleiro, que me acompañaba a min, e se sanciona os locales que o fan, e se detecta quenes son eses e se sanciona. Claro, eso implica que veñen aquí, falan mal de ti no bar, verdad? E o alcalde que había era o mellor. Pois eso é a responsabilidade de gobernar. Vale? Quedar ben con todos é imposible, Quedar ben con todos é imposible, porque ao final, se tes o pobo máis sucio que nunca como está acontecendo, non quedas ben con nadie, só lo digo.
Veña, gracias. Moi ben, moitas grazas, que anda para o Grupo Popular. Moi brevemente. Evidentemente as diferencias hai que irlas mellorando, eso está claro. Tamén teño que decirlle que cando estes orzamentos se aprobaron nesta legislatura, o servicio tampouco estaba totalmente valorado por este concelleiro, porque tampouco tuvo tempo para elo. Sabe vostede cando se aproban os presupostos, non? Sabe vostede cando estamos a gobernar. Tardaron máis en que? A ver, entonces despois, evidentemente, o personal ten que traballar por sí mismo. Non pode ir, a ver, que claro, unha cousa bastante collida con pinzas de cara ao personal, é dicir, que ten que estar encima del personal, non? Constantemente. Claro que está encima del personal, pero o personal tamén ten que saber o que ten que facer, e ten que ter as súas competencias totalmente delimitadas, que a mellor hai que traballar nesas cousas, e delimitar as competencias do personal, e que o personal sepa o que ten que facer en cada momento. E o que todo ten que facer e o horario que ten que facer. Esas cousas estámolas facendo agora. Pero claro, leva o seu tempo, evidentemente. Eso leva o seu tempo. Vale? Entonces, non sei, eu digolle que esas deficiencias vanse corregir a próximo orzamento, se contamos co seu apoio, e este grupo, na pasada legislatura, eu estaba presente, non aprobou os presupostos, porque dígame vostede se incluiu algunha das propostas das que estamos falando agora nos presupostos. Da limpieza viaria no rural, aprobou unha? Digo, dotouse de partida presupuestaria os orzamentos nesa época, na pasada legislatura, non? Eu non recordo que se fixera. Estamos falando do tema da limpieza viaria. Entón, nos estamos dicindo que sí, queremos cumplir ese propósito que temos desde o 2015. Queremos levar a limpeza aos povos, porque é necesario, porque son habitantes de Ribadavia igual que vostede ou eu. Entonces, temos que facer de unha forma pois o máis pronta posible. Entonces, temos que ter un servicio máis grande, un servicio no que non traballe solamente en media xornada, temos que ter a xente con xornadas completas. É unha plantilla estable no servicio de limpeza. Entonces, para eso, evidentemente, fai falta o que fai falta. Vostede sabe o que fai falta para eso. Sabe. Entonces, nada. Sin máis, eu simplemente... e por o tema dos controles de liso, evidentemente, a ver, a mellor expliquei mal. Os controles de liso reparáronse. Están reparados. O seu mecanismo está reparado. Que pasa? Que, cando se fixeron no seu momento, había unha serie de normativas e agora están, por o que me comentan, non se poden utilizar e estánse buscando solucións para adaptarlos á normativa actual vixente. A reparación foi feita, pero non cumple a normativa de seguridade que hoxe a legislación pide, non? Nada máis, simplemente. Moi ben, gracias. Pasamos, polo tanto, á votación da moción. Votos a favor. Desculpe, señor presidente. O grupo intervinte non pecha, o grupo propoñente da moción non pecha. Non, pregunto sí, se coñece a normativa. Sí, simplemente digo, e non quero abrir unha polémica con isto porque me parece absurdo, pero é que antes, en outras ocasións, non quixo ter a segunda intervención porque quería pechar, agora tuvo, pero despois quere pechar. Non hai problema, peche, está de escoitalo. Señor presidente, está ben que se abstraia de algunhas funcións da súa alcaldía, como por exemplo o Parque Robla, pero aquí no pleno non se pode abstraer da súa función. A súa función é moderar este pleno. A ver se o entende do... E aquí nos estamos atopando con intervencións, unha de 8 minutos, outra de 7:15 e outra de 7:44, cando claramente o regulamento que hai que cumplir. Despois nos queixamos que saímos ás 12 e queremos... molesta que o pleno dure cando fala un determinado portavoz. Cando falan os outros estamos encantados de escoitalo, verdad? Pois iso é o que lle pido. Lle fago unha mención para que modere o pleno, que é a súa potestade. E segundo, e por último, xa remato, volver a agradecer que se vai a aprobar esta moción, recordar que Ribeiro en Común trae aquí cousas para resolver os problemas dos ribadavienses, non para crealos, para resolvelos. E, desde logo, Ribeiro en Común, cada día e cada mes que pasa, ten claro
que podería, e o di con toda humildade, o di Ribeiro en Común con toda humildade, ten claro que podería sumar moito nun goberno. Teño clarísimo, clarísimo. E, desde logo, nesta moción vai implícito que temos claro que este problema se pudo resolver antes. E volvemos a pedir que haxa unha modificación orzamentaria xa, que non se espera a 2020. E se se espera a 2020, evidentemente, esta e outras cousas que creamos que axuden, mentre vostedes estén gobernando, nós seguiremos co diálogo e seguiremos apoiando mocións que entendo que resolven problemas. Sen máis, moitas gracias. 1 minuto 40. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é a moción de Ribeiro en Común para unha Ribadavia, un municipio máis accesible e libre de barreiras arquitectónicas. Señor secretario, por favor, lea os acordos. Proposta para a súa aprobación. Que o Concello de Ribadavia impulse unha Ribadavia máis accesible e libre de barreiras arquitectónicas a través dun plan municipal de acción para a supresión de barreiras e a mellora da accesibilidade no noso municipio de acordo con a normativa vixente. Segundo, que o Concello de Ribadavia e o seu goberno, unha vez realizado dito plan, realice obras, melloras e necesarias que posibilite a liberdade de circulación e a accesibilidade de todas as persoas no espacio público e privado de acordo con a normativa vixente, todas as que sexan necesarias, entre outras. Auditorio do Castelo. Consideramos que nas filas máis altas deberá se crear unha fila para persoas con mobilidade reducida, cada vez máis habitual e para cadeiras levas. Comunicar de maneira accesible e sen barreiras o paseo urbano do río Avia co casco histórico deberá ser unha prioridade deste Concello. Ramplas de acceso no casco histórico, comenzando por os laterais da Plaza Maior, na fachada fronte ao Concello, para acceder ás vivendas e locais ali situados. Plan de obra para a construción de ramplas en beirarrúas e espacios públicos en todo o municipio, reforzamento e cumprimento da normativa que establece o carácter peatonil e de paseo destas rúas. Aquí porque non me lo dejo. Yo no sé cómo tienes tú el dictamen ahí. No. Supongo que sería aprobación por parte de Ribeiro en Común y reserva del Partido Popular, del PSOE y del BNG. Por lo tanto, fica dictaminada favorablemente. Non lo dejo. Ben, pois iniciamos. Quenda para o grupo proponente Ribeiro en Común. Ben, bueno, pois o motivo de traer aquí esta moción é como xa se di na exposición de motivos, reclamamos que se leven a cabo, que se impulsen, que se empecen a dar pasos para accións, obras que de cara a ir corrixindo e ir suprimindo as barreiras arquitectónicas para mellorar a accesibilidade. As barreiras arquitectónicas son todos aqueles obstáculos que impiden o acceso e uso dos espazos públicos con total normalidade por todas as veciñas e veciños deste concello. Ben, aquí na exposición de motivos, como se acaba de ler, distintos exemplos, non só os máis evidentes, como poden ser as ramplas das beirarrúas, hai outros exemplos tamén, como pode ser tamén nalgúns badéns que interfiren, que impiden o acceso ás ramplas de algunhas beirarrúas, ou tamén, por exemplo, agora que se fixo a obra no Parque Robla, poderíase haber aproveitado a ocasión para tamén intervir nesa zona e facilitar a accesibilidade á pasarela da Foce, igual que o acceso ao centro sociocomunitario, e mellorar e crearse un espazo de accesibilidade, mellorando tamén así a conexión do espazo do río co casco histórico, mellorando a accesibilidade ao casco histórico. Tamén no casco histórico habería que facer intervencións, son zonas sensibles, pero algunhas intervencións sempre teñen cabida, como pode ser, como propoñemos tamén aquí, por exemplo, é un exemplo, na Praza Maior, nos laterais, poderíanse poñer ramplas. Por exemplo, aí en frente da fachada do Concello hai escaleiras, poderíanse poñer unhas rampas que facilitaran o acceso ás vivendas e aos locais que hai aí. E, bueno, como estes outros exemplos, o do Auditorio do Castelo, o que mencionamos de crear unha fila no auditorio para as persoas de mobilidade reducida con cadeiras de rodas, eso ademais é unha demanda veciñal que nos chegou, por iso aquí quisemos incorporar nesta moción. Por todo isto, que ademais consideramos que habería que facer unha vigilancia de tráfico
de que se cumpra coa normativa cando son rúas peonís ou de acceso restringido, e por iso consideramos que sería importante convocar a Comisión de Tráfico para abordar estes asuntos, e por iso pedimos que propoñemos para aprobación por este pleno que se leve a cabo un plan municipal para eliminar, para suprimir as barreiras arquitectónicas, e que unha vez que se leve a cabo este plan se implementen melloras tamén destinadas a facilitar a mobilidade e a accesibilidade en todas as nosas rúas, en todo o concello, de todas as persoas deste concello, as veciñas e veciños. Graciñas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, grazas. Nos parece ben esta moción de Ribeiro en Común para unha Ribadavia máis accesible de barreiras arquitectónicas. Perdonades eso de pesada, pero a palabra brevemente que todos utilizamos, penso que son a única que coñece a verdadeira acepción. Se hai outras, decídemo, pero creo que son a única que o respeto. Se non é así, tamén me podedes decir. Vamos a votar a favor desta moción e damos por sentado, como xa comentamos nas comisións, que supoñemos que todas as obras que se fan dentro do Concello teñen en conta estes aspectos que vos mencionades e que os técnicos que fan os estudos oportunos tamén se encargan de saber en que puntos se pode actuar e en que puntos non, porque haberá cousas que a nos parece ben ou que nos parece que quedan ben ali e, sin embargo, despois a hora da verdade non se poden facer. Entonces, vamos a votar a favor, pero sempre que se fagan esos estudios e, como decimos, que todas as obras teñan en conta estes aspectos, como xa se comentou outro día. Moitas grazas. Fun breve. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Socialista. Moitas gracias. Boa noite a todas e a todas. Eu sí que vou a ser breve. A mellora de accesibilidade para persoas con mobilidade reducida foi un dos obxectivos deste grupo na anterior legislatura. Levamos iniciativas adiante a prol das persoas con dificultade de mobilidade, como foron as obras de acondicionamento e mellora no Castelo do Sarmiento, que é accesible gracias a este grupo. Incluíu a rampa de acceso para persoas con dificultade na mobilidade, persoas maiores e carriños de bebés. Colocamos unha plataforma elevadora para comunicar o auditorio cos baños públicos baños adaptados e con amplitude para cadeiras de rodas. Apostamos polas persoas, traballamos por unha vila funcional e respetuosa con todas e todos, dispoñendo e implementando de técnicas empregadas nas beirarrúas para as persoas invidentes, co emprego de pavimento con relieves ou, como se chama técnicamente, con champo do táctil. Recordar esta actuación nos parques infantís, como por exemplo dos Sardinillos e Alameda, que tantos problemas deron, que contan con xogos adaptados e accesibles, principalmente centrados na potenciación da destreza física, equilibrio e interactuación dos máis pequenos desde idades temperás. A implantación de xogos adaptados e accesibles para nenas e nenos con mobilidade reducida. Foi un compromiso adquirido polo anterior grupo do goberno, como actuamos nas rúas Banda La Lira, Zona dos Chalés. Aumentamos o número de prazas de aparcamento na zona das farmacias, na Casa de Cultura, Banco Pastor, fronte ao Bar Caracas, Rúa da Parada de Taxis, Pabillón o Consello e Campo Sintético. Hai un proxecto de accesibilidade que acadamos o anterior goberno, obra da Dirección Xeral de Accesibilidade de toda a zona das banquetas, de 100.000 euros. Esperamos que se execute como originalmente se aprobou o goberno socialista, non como pasou co Parque Robla. Como vedes, estou a decir varios exemplos, hai interés por parte deste grupo e, como comentei en estos exemplos, seguramente hai moitas barreiras aínda que subsanar. Nos parece importante a importancia de vivir en vilas inclusivas e participativas para que as persoas con discapacidade poidan desenrolar o seu propio modelo de vida e así cumplir co obxectivo de desarrollo sostible adoptado polos Estados membros, que busca lograr que as cidades e os asentamentos humanos sexan inclusivos, seguros, resilientes e sostibles, garantindo un entorno adaptado e accesible, disfrutables para todas as persoas con independencia das capacidades intelectuais, físicas ou sensoriais. O noso voto, por suposto, vai a ser favorable. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido.
Maite, creo que me vas poder incluir na lista. Moi brevemente, estamos totalmente de acordo ca proposta. Iremos pouco a pouco facendo actuacións para lograr ese objetivo de que Ribadavia sexa o máis accesible posible. De feito, bueno, temos un par de actuacións xa previstas a peticións de veciños moi concretas que en breve as podremos facer, pero bueno, seguiremos traballando cos técnicos para ir facendo unha lista de actuacións e na medida das nosas posibilidades, pois iremos actuando pouco a pouco. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Unha segunda quenda para os grupos, se o desexan. Non? Pois ben, quenda de peche para Ribeiro en Común. Obrigado, señor presidente. Agora sí. Moi breve. Un matiz. Non estou de acordo co que dixo a portavoz do BNG de que é a única que respeta a brevidade. Quizás é a única que respeta a brevidade, pero non é o único grupo que respeta os tempos. Eu os estou medindo paso a paso e o Ribeiro en Común todos, pero o seu portavoz, a súa viceportavoz, respeta os tempos, que son 5 minutos o grupo inicial, o que trae a presente, e o 2 minutos de respostas. E os estamos cumpliendo. Como só me queda aproximadamente un minuto, vou a ser breve. Agradecer que aquí se vaya a quitar adiante esta moción. Recordar que esta moción, ademais, recolle algunha actuación que o noso grupo lle pareceu especialmente positiva, que foi na cuestión da rampa de acceso ao castelo, algo que era, sin duda, se demostrou moi positivo, independentemente de que nos acordo no proceso da súa execución, son cousas distintas. A idea e a execución son cousas distintas. E nese sentido agradecer basicamente a aprobación desta moción e agardar, como sempre decimos, se non se pode facer todo, o noso grupo é suficientemente flexible para ver que se está camiñando a hora de mellorar as cousas e ir implementando, para nós nos damos por satisfeitos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos, polo tanto, a votación. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é a adhesión do Concello de Ribadavia ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía. Señor secretario, por favor, deos. Proposta de adopción dos seguintes acordos. A adhesión do Concello de Ribadavia ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía promovido pola Unión Europea e facultar ao alcalde de Ribadavia a representar ao Concello na asignatura do Pacto de Alcaldes en calquera outra actuación que se retira para a súa ejecución. Sometido a votación a proposta de dos seguintes resultados. Control, Partido Popular, para o Pleno, PSOE, Goberno Común e BNG. Fica determinada de xeito favorable, elevando ao Pleno en calidad de dictame. Moi ben, moitas gracias. Empezamos unha quenda para os grupos municipais. Bloque Nacionalista Galego. Ben, nos pensamos o decimos que estas iniciativas nos parecen moi ben, pero a maior parte pois quedanse en reunións, un pouco de postureo, que ao final non se acaban cumprindo. Entonces, hai moitos concellos que xa están adheridos ou metidos, pero que realmente as medidas que se toman en ocasións son moi poucas. Entonces, nós non nos en contra, por suposto, porque nos gustaría que se fixeran cousas que realmente demostrasen que apostamos por un mundo máis sustentable, porque seguimos vendo como na maioría, en moitos concellos, e moitos moi cercanos, pois se siguen vertendo aguas sin incluso desde a Diputación se sigue optando por herbicidas, cando se podría optar por outras medidas. Entonces, evidentemente, votar en contra, porque sí que tamén sabemos que hai outros concellos que están adheridos e que realmente pois, son un exemplo. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal de Ribeiro Común. Moi ben, moi breve. Coincido 100% co que dixo a portavoz do BNG nesta ocasión. Nos, desde logo, tampouco nos vamos a opoñer co alcalde de Ribadavia, representa o Concello, o lóxico. Nos queda unha dúbida de se esta adhesión supón algún gasto económico para as arcas
entendo que a propia adhesión non, como moito a propia xestión das asistencias e demais, e nese sentido, bueno, como nos parece normal que o Concello de Ribadavia este representado polo alcalde, nos vamos a abster, non podemos votar en contra. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Bueno, nós non vamos tampouco a ser obstáculo, pero sí que somos coñecedores de que estes pactos por os alcaldes non nacen dos propios alcaldes, sino nacen da propia Xunta de Galicia, que moitas veces é a que máis incumple, porque a veces os concellos somos os que menos capacidade temos.
non teño responsabilidade de gobernar, pero por aí cerca estábamos. E iso, evidentemente, é un logro que se conqueriu, por moito que se denostara a un goberno sistemáticamente. Por iso esa reflexión nos fixo chegar a unha conclusión que hai certas cousas que se poden mellorar tamén e que se poden mellorar a través destes mecanismos. Ainda que hai un mecanismo que está, e o decimos na propia moción, que xa está establecido, e que é o propio Consello Municipal de Cultura, que se podía integrar perfectamente para nós, xa o decimos aquí, se así se estima tamén se pode facer, que se pode integrar este Consello Municipal da Música no propio de Cultura, se así se cree convinte, o independiente que nós creemos que como idea inicial é o importante, ou é o máis importante para nós, porque creemos que a música de por sí xa é o suficientemente importante neste Concello para que se trate nun Consello exclusivo. Se non é así, e os outros grupos estiman que ten que ir incluído máis noutro que está creado, como dixen antes, pois tamén non vamos a ser obstáculo para que se cree. Pero, como dixen, para nós pode ser unha ferramenta importante. Para que? Pois para correxir cousas que nós entendemos que se poden correxir. Non é para nós, desde un punto de vista antes como goberno e agora como oposición, a banda fai un bo traballo, os directivos fan un bo traballo, o conservatorio fai un bo traballo, as escolas de música, tanto municipales como da propia banda, fan un bo traballo, hai moita creación musical ao redor da festa de historia, incluso da noite meiga e de todo o demais, que tamén se pode incluir aquí. E, polo tanto, para nós, é unha ferramenta fundamental que eles poderían estar integrados. E unha vez que estén integrados, como pasa no Consello de Deportes, pois evidentemente teñen voz, teñen voto e se poden tomar decisións. E se poden tomar decisións que consensuadamente nos leven a mellor a pensar que pode haber unha sola escola de música neste Concello que parece o máis exacto e non dúas escolas que se están facendo entre eles competencia, entre comillas, non? E para nós sería o máis xusto e o máis necesario, ademais, para este Concello, vendo os tempos en que nos poden vir agora, non? E, polo tanto, esa cuestión, aparte de que poderíamos plantexar, xa digo, é debatible nun Concello municipal, e, polo tanto, hai que crear o Concello para logo debatir. A partir de aí, nós poñemos encima da mesa certas cousas, pero pode haber outras tantas, e seguramente vai haber moitas máis. Pero se se crea, evidentemente, se pode plantexar todo. Despois, que se poida levar a cabo ou non, xa volvo a decir que dependerá de moitos factores. Pero para nós é fundamental. Por qué? Porque tamén creemos na posibilidade de que a banda pase a ser, si non queremos que sexa municipal, pero si controlada tamén desde o ámbito municipal. Por que non? Porque é unha forma de garantizar a súa continuidade no tempo. Porque nós vamos a un determinado tempo, pero a banda leva 140 anos ou máis. E, polo tanto, vai a seguir existindo outros tantos, e nós non vamos a estar aquí, nin nós, nin os que están agora, nin os que van a estar despois. E a veces houbo, incluso nas legislaturas nas que eu formaba parte, que a banda corría risco de que non tuvera directiva para seguir facendo funcionar. E iso, dende logo, é un problema. Que quen o está facendo ahora o fai ben? Bueno, sí, dende logo. Pero que pode haber esa teñámoslle un mecanismo para frenar esa posible problemática que pode surgir o día de mañá. Por que? Porque o Concello non vai a desaparecer, porque leva aquí moitos siglos. Non solamente físicamente, sino como ente administrativo e que goberna. E se desaparecer o Concello, entón teríamos un problema moito máis grave, que sería que a mellor teríamos xa os servicios municipales en grave risco. Por lo tanto, esta é a cuestión que nós plantexamos, sin maior pretensión, ser un órgano que incremente a participación de todos os que participan no eido musical e que tamén incremente a participación dos propios concelleiras e concelleiros para traballar como vimos facendo noutros campos. Xa digo que nos parece o máis correcto e o máis que pode vir moito e incluso tamén o goberno lle vai a servir para sacar cousas adiante que a mellor de outra forma en minoría, pois a mellor non podría afrontar, e se hai un consenso, pois nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Bloque Nacionalista Galego? Moi ben, bueno, eu neste punto, nesta moción, simplemente me vou a referir en concreto ás propostas de acordo que fai o Grupo Socialista, porque se chega a crear o Consello Municipal de Música, como propoñen, oxalá, nós non imos a votar en contra, pois que
realmente oxalá funcione, aí pues, abordaríamos unha cuestión que a nos tamén nos parecen importantes. Neste texto que hai aquí, hai respecto, hai cousas que eu non comparto. Entonces, por eso me vou ceñir a ese punto en concreto donde se fan as propostas de acordo. Simplemente decir que vamos a votar a favor e tamén decir que temos moi claro que o Concello ten que tratar por igual e ser ecuánime con todos os colectivos. A cando digo todos os colectivos é todos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común. Ben, moitas grazas. Varias cuestións. Relendo a moción, non atopo, desde logo non atopamos moita coherencia na propia redacción da exposición de motivos e as propostas da acordo. Agora, escoitando ao portavoz do proponente, quizáis se nos iluminan algunhas razóns máis, non? Pero seguimos tendo dúbidas, seguimos tendo moitas dúbidas. Temos a dúbida de si, como ben se apunta na propia exposición de motivos, no ano 2005 existe o Consello de Cultura porque nas legislaturas anteriores non se puxo en marcha, cando o exalcalde agora propón crealo. Isto é a dúbida fundamental que temos. Temos a dúbida tamén de por que se menciona únicamente dos convenios, dos moitos que ten o Concello, entendemos, non sei se sabemos, é unha dúbida, e como tal me gustaría que constaran as dúbidas expresadas en acta. Non sabemos tamén que deben mencionar uns convenios e outros non, pero, bueno, no espírito da moción e sobre todo dos acordos sí que coincidimos, evidentemente. E teño algo que decir, que estou de acordo nunha única cousa co portavoz do PSOE, pero ten razón de que o Consello Municipal de Deportes funcionou ben. Funcionou ben tamén porque houve moita xente que traballou aí e se implicou, e a veces costaba ir a esas reunións, pero se foi e se levaron moitas propostas. Non todas foron levadas a cabo, eso é o malo. Pero, bueno, cando menos nos intentamos aportar o noso grau de area. Desde o noso punto de vista, esas preguntas que facemos nos gustaría, antes de expresar o sentido do voto, si teñen resposta a esas preguntas. Nos non entendemos que a banda de música deba ser controlada por este Concello, como aquí se dixo. Eu apuntei no así. Neso non concordamos. Concordamos, ademais, eso é a posición de Ribeiro en Común, que os convenios, tanto coa Festa da Historia como coa Banda de Lira, se debe manter. Para nós isto é importante. Igual que outros convenios con clubs deportivos e con outras asociacións que existen. Creo que o convenio é unha forma que existe neste Concello donde al protecido asociativo e a sociedade civil lle fan o traballo ao Concello. É dicir, o Concello non fai ali, non dá o diñeiro porque sí, senón que na realidade a sociedade de Ribadavia nos está facendo a nos como Concello moitas veces ese traballo, e polo tanto son convenios que deben ter vigor, cando menos para nós. E si un matiz respecto a esta cuestión, alguén podría decir que estou falando de cousas que non veñen a conto na moción. Para mí sí, estou de acordo nunha cousa, me gustaría que nesa Consello da Cultura, aínda que non exista, debería ser a súa tarefa, pero tamén directamente este Concello, igual que reclamábamos fai o ano pasado, cando hubo aqueles episodios conflictivos, porque hai que decilo, hubo episodios conflictivos no uso na instalación municipal da Casa da Cultura, todos somos conscientes e todos os recordamos. Nos gustaría, eso sí, que evidentemente se mantuvera e se seguira ese diálogo, se mantivera no bo clima que eu creo que ahora mismo existe, e que o Concello sexa vele porque eso continúe, porque unha cousa é a outra. Para nós ese bo funcionamento e ese respeto nunha instalación municipal debe existir sí ou sí. Por ahora nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal do Partido.
Boas noites a todas e a todos. Pois a verdade, como nesta moción veñen así dous puntos un pouco diferenciados, que un sería a reactivación do Consello de Cultura e outro a creación do Consello de Música, eu vou falar tamén así un pouco tamén separadamente das dúas. Primeiro empezarei co a reactivación do Consello da Cultura. A verdade é que nos sorprendeu moito esta moción de parte do Grupo Socialista, xa que, como ben dixo o compañero de Traballo en Común, leva creado desde 2005. Nestes últimos anos estuvo gobernando o Grupo Socialista e xa máis fixo ninguna reunión deste grupo. Chamounos a atención que eran poucos meses que levamos que dan esta reactivación. E ainda así, a nos parecenos unha cousa interesante, porque se algún día cando se creou daquela co Bloque Nacionalista Galego funcionou, pois pode ser unha boa idea volvelo a reactivar, contar cas asociacións culturais do pueblo que pensamos que están traballando e funcionando en momentos. E a mellor tamén podría ser unha idea pedir axuda a xente externa dos profesionais que nos podan indicar como facer mellor as actividades que están facendo e hasta poder facer actividades novas dentro da cultura da nosa vila. Podenos botar unha gran mão, pois, por poñer exemplos na Mostra Internacional de Teatro, no Entroido, no Nadal, en todo isto. Entón pensamos que sí, que se pode levar a cabo, que non debería de ser. E despois, índonos a creación do Consello de Música, o primeiro que fixemos por a nosa parte pois foi poñernos en contacto, sobre todo cos grupos que máis lles afecta, que son tanto os representantes da banda Alira de Ribadavia e o Conservatorio Municipal. Tanto unha parte como a outra dicen que non están interesados en para nada en que se cree este Consello, xa que pensan que son órganos independientes que en día están funcionando ben por sí mismos. Nós, desde a nosa parte, non o vemos necesario, hasta nos parece contraproducente, porque pensamos que se unha cosa está funcionando ben, non deberíamos cambiar. Entón, bueno, desde a nosa parte non habría problema por reactivar a Consello da Cultura, pero non vemos que sea viable crear un Consello de Música. Nada máis. Unha segunda quenda, si queren os grupos, Grupo Socialista. Moi ben, tan sorpresivo é como que si estuvo creado, si estuvo en activo, e se a anterior legislatura non estivo, a veces non é iba solo do goberno. Se existe unha ferramenta e nós poñemos en marcha moitas, ao mellor non damos feito máis das que, lóxicamente, un grupo de 5 podía facer. Que non houbo problemas, hai unha contradición. Se dice por un lado que houbo moitos problemas, o dixo un dos grupos e todos somos conscientes de que sí, e por outro se dice que non hai problemas de funcionamento. Bueno, o gallá sexa así. E digo gallá, só digo eso, non digo nada máis. E ti como concelleiro gallá sexa así. E polas partes que che afectan. Nós, cando creamos o Servicio Municipal de Deportes, moitos clubes tampouco querían crear. Por unha razón, porque entendían que eran entidades privadas e non querían entrar nese tipo de cuestións. Así non lo manifestaron. Eu podo dicir algún grupo que está aquí tamén presente. Eu creo que a larga se viu que era unha boa ferramenta, xa o dixemos aquí. Que non se quere aprobar por parte do goberno, volvo a decir, é unha boa ferramenta incluso para o goberno. Con eso digo todo. Por que funcionou? Claro que funcionou o Consello de Cultura, que nos deixamos abertas as posibilidades para que se integre todo. Pois mira, funcionou, ti apuntabas na MIT, para que non fose un coladeiro, donde entraba todo o mundo de bala, por poñer un exemplo, e donde con esa creación, a mellor se crearon pois as capacidades para que a MIT fose unha MIT para todos, de igual maneira, e que o Partido Popular pois era de outra maneira. Despois veu Anxa, seguiu actuando tamén, está aí, tamén o podo dicir, en certas cousas, se mellorou o auditorio, se melloraron moitas cousas. Por lo tanto, sí que daquela se chamaba, se falaba cos grupos e demais. Non é unha cuestión que nós non quixéramos facer. De todos os xeitos, se tiñan moitas reunións no eido cultural, que ao millor, precisamente, hubieran sido moito máis sinxelas habendo convocado este Consello e non separadamente. Por iso digo que a nós tamén nos sorprende cal é o impedimento. Non o vemos por ningún sitio. Porque volvo a decir o mesmo que dixen na exposición de motivos e que dixen eu mesmo. É unha ferramenta para, primeiro, a responsabilidade de crealo é nosa.
Se os grupos o estimamos con 20, o temos que crear. Eu non teño que responder a nada máis, a ninguna pregunta. Traigo aquí unha proposta. Se se quere adoptar esa creación, perfecto. Que despois se quere levar a cabo todas as accións que queramos, tamén é responsabilidade nosa e dos que se queiran integrar. A min hai colectivos que si me dixeron que lles parecía ben. Hai colectivos que a banda Lira e que o conservatorio, se hai un Consello Municipal da Música, non pode decir que non. Ese é un erro, porque forma parte dunha administración pública que crea un conservatorio ou que crea unha escola e que ademais a paga. E, por lo tanto, terían que formar parte, porque xa forman parte por sí, porque para eso seríamos os seus jefes, ou os somos de facto. Por lo tanto, ese é un erro. Non pode decir o conservatorio que non quere formar parte, só faltaría. O conservatorio terá que formar parte daquilo que o Concello estime e resolva os problemas que ten que resolver, porque cando hai problemas tamén acuden ao Concello dicindo que nós somos a parte de resolucionar os problemas porque somos os seus jefes, verdad? Entón, sexamos serios, porque a min non me gustan os problemas onde non os hai, pero que tampouco nos engañen a todos. A min, dende logo, non me van a engañar, porque xa vivín de abondo en moitas legislaturas, moitas cousas. Por lo tanto, non se me vai engañar. Eu creo que é unha boa ferramenta, como tal a defendemos. Se a queren defender os grupos, estupendo. Volvo a decir, a nosa responsabilidade é creala, e a nosa responsabilidade despois é que funcione, nada máis. É o que de momento podemos decir. Que se crea, estupendo. Que non se crea, nós vamos a votar a favor. Que non vote, pois entendémoslo, pero nada máis. Non vamos a cambiar nada da moción, e si entendemos que a moción tal como está abre moitas posibilidades e non é unha moción pechada. Por lo tanto, é a nosa moción e vamos a manter. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Bloque Nacionalista Galego? Nada, pois solo apuntar no relación á Consellería de Cultura, que efectivamente, como mencionou Yolanda, como mencionou que foi creada nese 2005, ao mellor que sí que había que reactivar, porque o que decimos, os consellos pódense crear, pero despois tamén hai que darlle unha continuidade para que se realicen concretamente a función para que se foron creados. Agradecer, pois eso, naquel momento a nosa concelleira, Luisa, a que estimo un montón, e o resto dos nosos concelleiros que sempre, neste caso, na Consellería de Cultura, creo que foron moi dignos e moi respetados. Como digo, se se chega a formar o Consello Municipal da Música, habrá que falar cos diversos colectivos, escoitar as súas propostas e tamén poñer encima da mesa outras cousas que, como xa dixen, eu tampouco non estou de acordo nin comparto. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Quen dá para o Grupo Municipal de Ribeiro en Común? Reiteramos a cuestión que mencionamos antes. Estamos de acordo e nos parece boa proposta as propostas de acordo e as separamos da exposición de motivos que non entendemos tampouco moi ben e temos unhas dúbidas que non nos responderon, a pesar do cal, como as propostas de acordo nos parecen ben, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Municipal? Perdona desde a miña ignorancia, pero eu penso que se non se convocou o Consello nos anteriores anos será porque o goberno que estaba non o convoca, non? O que ten que convocar serán os que están gobernando nese momento. Entón, se non houve reunión, non será porque non tuveche desa ajuda, foi porque vos non o fixeches. Iso é unha puntualización. Nos, eso seguimos que a nós, si se retira o da creación de música e se incluye pues, no, dentro do Consello de Cultura, pues, podría haber un pequeno apartado no que se hai que tratar algún tema de música, porque entra dentro da cultura, podría ser máis viable, entón si se apoyaríamelo, pero si hai unha creación dun Consello por un lado e a retiración da nos parece necesario, entonces eso sí que non apoyaríamos. Non tiene nada máis que decir. Para o Grupo Propoñente, o Grupo Municipal do Partido Socialista. Bueno, voulle responder neste caso, portavoz de Ribeiro en Común. Por que nomeamos creo, non sei se foron así as preguntas, pero tomei así por enriba, por que nomeamos as subvencións nominativas de dous colectivos e non de outros? Foi esa pregunta, unha delas. Sí, pois moi sinxelo, o dice a propia
sendo a asociación que ten unha subvención nominativa todos os anos de 10.212 euros, que é de maior cuantía conxuntamente que a Festa da Historia. O decimos para poñer de manifesto que é o suficientemente importante, de suficientemente entidade, o que lle dá ao Concello para que o Concello poida estar dentro dun organismo non de control, non queremos controlar, queremos axudar a que eso funcione, xa o dixe. Por lo tanto, a exposición de motivos creo que está clara, non é con ningún, porque os que lle damos a mellor 500 euros, ao mellor non nos podemos mencionar. Esa é a situación. Entendes o que quería dicir? Nada máis. Non é por nada, é de poñer en relevancia o que tal. A pregunta vai, en todo caso, é a miña, porque non sei o que opina o grupo que vai a votar a favor, o que dixo. Vai a votar Ribeiro en Común a proposta tal como a trouxo o Grupo Socialista, polo que entendín. De orden si me parece claro. Reitero que dixen, e ademais creo que falei bastante claro, que separando que non estamos de acordo na exposición de motivos, os 3 puntos nos parecen acaídos. Por tanto, votaremos a favor. Pois entón, nós, si esos 3 puntos... Mencionando que en acta se recolla que non estamos de acordo coa exposición de motivos. Perfecto. Si a exposición de motivos... non estamos de acordo ningún de moitas mocións, o que importan é as resolucións, está claro. Por eso preguntei, e se a nós as resolucións son estas, volvo a decir que como son tan amplias, para nós son suficientemente válidas. En ese sentido, nós non vamos a aceptar a proposta do Partido Popular e vamos a seguir mantendo a nosa moción e vamos a intentar que eso salga para diante. E respostando, Yoli, axuda pouca. Do Grupo Popular, moi pouca. Moi pouca. E non quero entrar en debates ahora, ademais a colación deste tema, pero bastante pouca. Respecto institucional, bastante pouco. Bastante pouco. Encontrarás moito máis no Grupo Socialista, e de momento levas encontrado. E xa se ten visto neste pleno a colaboración do Grupo Socialista en cousas que son realmente de calado para este Concello. Ahora ben, non pidas ao Grupo Socialista que faga o traballo que tendes que facer vos. E nós podemos traer as mocións que estimemos convenientes, aínda que antes non o fixéramos, porque nós tamén somos humanos e as vidas van cambiando, e as sociedades tamén, e o mellor o que antes non nos parecía ben, ahora sí, ou viceversa. E polo tanto, por eso trouxemos e por eso queremos aprobar. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Entendo entonces que votamos a proposición tal cual foi formulada inicialmente. Ben, pois pido votos a favor. 8 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, queda polo tanto aprobada a moción. Sen máis, pasamos ao seguinte punto, que é a moción do Grupo Socialista sobre a creación dunha aldea modelo na parroquia de Afoz. Señor secretario, por favor, lea os apuntes. Solicitar o inicio dos trámites para a posta en marcha do proxecto de aldea modelo na parroquia de Afoz e acadar o consenso do resto das forzas políticas do Concello. Segundo, solicitar que o Grupo de Goberno convoque os grupos políticos unha vez aprobada esta iniciativa se ten en conta para a súa posta en funcionamento. Terceiro, realizar a solicitude pertinente diante da Xunta de Galicia para que se leve a cabo o proxecto de aldea modelo en Afoz e para que se inclúa o Concello de Ribadavia dentro deste programa na Consellería de Medio Rural. Sometido a votación a proposta, tendo emitir o resultado. Votos a prol, Partido Socialista. Resérvase para o pleno, Partido Popular, BNG e Ribeiro en Común. Que vai dictaminar de xeito favorable e levándose ao pleno en calidad de dictamen. Moi ben, moitas grazas. Pois, quen dá en este caso para o Grupo Proponente, o Grupo Socialista. Ben, boas tardes a todos os que estades presentes e aos que nos siguen telemáticamente. Bueno, pois moi sinxelo, eu creo que tendo coñecemento de que a Xunta de Galicia plantea o das aldeas modelos e coñecendo particularmente unha que foi pioneira que se está traballando nela aquí no propio Ribeiro, no Concello de Celle, en Osmo, entendemos que debíamos aproveitar esta conxuntura da Xunta e pensamos na Foz, discriminación positiva, quizás porque é onde menos veciños hai dentro dos núcleos de población de Ribadavia e ao mellor é máis fácil poñeros de acordo porque, sobre todo, unha cuestión fundamental para que isto se leve a bo término que hai que poñer os veciños de acordo para que cedan ou exploten eles os mismos terrenos unha vez que a Xunta de Galicia, por medio de Traxa, pois faga esa franxa de limpeza durante
5 anos. Pensamos na Foz tamén porque na que está explicitado hacia a actividade agrogandeira, me imagino que aquí na Foz pois será máis ben o tema agrícola dedicado ao viñedo se se chega a bo término. Que a particularidade, ademais, de que, como sabemos que antiguamente pois moitos cambios de propiedade que se facían entre veciños pois eran documentos que non estaban elevados a públicos. Unha vez que se consiga poñer de acordo a todos os veciños e que se poida facer esa actuación, a propia Xunta de Galicia ten un convenio co catastro para que, segundo o procedimento previsto, se chegan a inscribir as parcelas no rexistro da propiedade gratuitamente. Por outro lado, entendemos tamén que é unha zona de afección, incidindo sempre que, como hai que aos veciños de acordo para que se leve a cabo a actuación, que é unha zona que está moi cerca dunha vegetación moi abrupta. Por un lado tamén estaremos axudando a evitar posibles lumes, e por outra banda, pois, como dixen, todos coñecemos ou temos coñecemento pois, ou por fotos antiguas ou por tradición oral que nos foron contando veciños, familias, etc., que é unha balconada toda chea de socalcos donde se podrá adicar ao viñedo. Bueno, creo que en líneas xerais que sería unha boa cousa, que está aberto o plazo dentro deste ano para presentar esta proposta ante a Xunta de Galicia, como digo na exposición de motivos. Neste caso, pois, bueno, correspondelle ao Goberno, contando con a nosa colaboración, se fixera falta facer algunha gestión para que isto chegue cos outros grupos, me imagino, a bo término. Creo que sería unha cousa importante para Ribadavia e para este núcleo en particular. De momento nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, bueno, como ben dixo o concelleiro do PSOE, esta é unha medida que ven da Xunta e nós somos alternativa. Ben, comentastes en comisións, no Concello xa se tiña previsto tamén a creación de algunha aldea modelo, pero non precisamente na Foz, porque según parece había estudios que era mellor outra zoa que mencionastes nesas comisións. A nós tamén nos parece un pouco increíble, por eso que a veces como bendita hemeroteca, porque era o señor presidente da Xunta o que decía que isto das aldeas modelo e que para que se gestionaran os bancos da terra, pois que era unha cousa que creara o PSOE e o BNG para sacarlle as terras a xente. Entonces, pois, nos parece que simplemente é unha medida para protexer as casas do lume, efectivamente, pero que non é unha solución para o rural. Nós non imos a votar en contra, pero sí que nos imos a abster, porque pensamos eso, que ven da Xunta. Votaríamos tamén a favor, seguramente, se partise esta iniciativa da xente, neste caso da Foz, que tamén sabemos que hai diferencias, que uns pensan unha cousa e outros pensan outra, pero gustaríanos que realmente a iniciativa partira desa xente, que fose unha solución, evidentemente. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, moitas grazas. Nos parece unha boa iniciativa, sin dúbida. Basta con ver as fotos históricas da Foz cando aquelo era labradío, eran socalcos de viña, e outras consideracións que desde logo estaría moi ben recuperar. E ademais, se é a iniciativa para protexer as casas do lume, é doblemente positivo. Portanto, vamos a votar a favor, porque para nós, cando menos, eso é bo. Agora ben, nos suscita unha dúbida, igual que na anterior moción, e tamén a queremos enunciar. Según este grupo ten constancia nas comisións informativas,
se puxo en cuestión si este era o lugar apropiado e si se asustaba a convocatoria da Xunta de Galicia. Nos gustaría saber que o Goberno informe desta consideración, se iso é así, en que se basean e en que pautas, con que parámetros non se asustan. Mais alá de que se sana a foza nos parece ben, e vamos a votar a favor, o que está claro que o Concello de Ribadavia pode buscar calquera núcleo, hai moitos, para introducilo e cumplir esta proposta de acordo tamén que o PSOE se trae aquí. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Quenda para o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Bueno, a ver, o programa das aldeas modelo, pois a verdade que nos parece unha boa oportunidade e de feito, como xa vos dixemos nas comisións informativas, levamos meses traballando neste proxecto. Reunímonos cos técnicos de... A ver, este é un pacto entre Medio Rural, Afegán e SEAGA, non? Reunímonos con técnicos da Consellería, xuntos estudiamos posibles núcleos no Concello. De feito, traballamos en algún e non pudo ser, non lo admitiron, o sea, dixeronse que non se adaptaba o que eles crían aldea propicia para implementar este modelo. E ahora mismo estamos traballando en outro, é dicir, traballando e xa levamos bastante adiantado, é dicir, esta semana chegaron as relacións a relación de propietarios das fincas, é dicir, que agora para a semana, o seguinte paso sería para a semana que ven, empezarnos a reunir cos veciños, contarlle o programa e, bueno, tendrían que dar o seu consentimento, pois ahora mismo creo que un 70% deles teñen que firmar un convenio de adhesión que basicamente trata de eles esas zanjas de seguridade que serían os 50 metros alrededor das casas, que podrían ser ampliables, por exemplo, se os 70 hai un río, pois podría ser ampliable hasta os barreiras, digamos, naturais como ríos ou picos de montañas e todo eso. Entonces, a Xunta, a través da empresa pública SEAGA, faría unha limpieza desas franxas, é dicir, trátase de recuperar as terras de labradío abandonadas, por unha parte, protexer as aldeas dos incendios limpiando esas franxas, pero non só quedaría na limpieza, sino que trataríase tamén de implementar un cultivo, unha actividade tanto de cultivo como de gandeiría. Actividade que estaría, en todo caso, dada pola Xunta, é dicir, os propios técnicos da Xunta, cando houbera veciños ou empresas interesadas en alugar esas terras e implementar unha actividade, contarían co respaldo da Xunta para aconsellarles que actividade sería a mellor, tendo en conta, pois, sobre todo, a zona onde estamos, non? E despois tamén hai unha segunda parte que é un programa aínda máis ambicioso que, tamén contarían co apoio da Xunta no tema de comercializar eses produtos ou eses, no caso de gandeiría, os produtos agrícolas ou ganaderos. Se está incluso estudiando en futuros anos de non só intervir no que son as franxas exteriores aos núcleos, sino que nos propios núcleos reconstruindo as posibles viviendas que poidan haber no núcleo. Non estamos en contra da FOZ, nin temos a constancia de que non se adapte, é dicir, nun primeiro momento miramos as posibilidades, varias das que mellor se adaptaban, miramos algunha, non la aprobaron e estamos traballando en outra. En todo caso, non pechamos a que se poida outros núcleos. Imagínate que ahora que non conseguimos que os veciños se poñan de acordo, pois obviamente vamos seguir traballando para que poderlo implementar en outros núcleos. Creo que nada máis. Vale, pois se me acordo de algo, pois sí. Moi ben, grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Vale, pois moi ben, xa vexo que a portavoz fixo os deberes e fixo a exposición de todo o que se vai reflexado na nosa moción. É dicir, que eu tamén fixen os deberes que se dice que a Consellería a través do servicio realizará o traballo de buscar quen explota os terreos no caso de que os propietarios non teñan proxecto tal, incluso temos que aplicar os efectos. Eu hubiérame gustado, a verdade que foi unha iniciativa que peleei bastante con o meu portavoz,
porque por circunstancias empecé a ver a aldea modelo de Osmo, tal, e teño relación co alcalde, porque, bueno, somos conocidos de antaño, e vin como actuaron, e foi onde eu empecé a enfocar a idea de que pudéramos levar a cabo aquí. Insisto no da no sentido de porque quizás eu sabía que se iba a cumprir os requisitos, que non hai impedimentos, quizás por número de vecinos que a mellor será máis fácil, independentemente de, como decía alguén dixo, de que partira dos, non recordo se foi Maite, perdón, dos veciños, pero a veces todos necesitamos certos estímulos. En este caso, pues bueno, como sabemos en todas as aldeas e todos os povos, pois por desgracia, os núcleos de población, no noso caso, tal, pois hai xente máis ben, pois dunha idade avanzada, e da que na Foz todavía hai 50. Non sei cantas parcelas, se me podes dar o dato, que me parece ben, e me hubiera gustado a mellor que nos hubiérades comentado os grupos que estabades nesa teima, ou nesa idea que eu planteo. Eu, como non fun súpeno, se tínhamos presentado a moción cando foi a reunión de portavoces onde dixestes que estabades traballando no tema. O número de parcelas que ao mellor hai onde estades vendo, eu creo que na Foz hai sobre 100, preocupeime de miralo, tal, ademais, bueno, cos medios telemáticos que teño, que temos todos, é moi fácil saber, na Foz hai sobre 166 parcelas. Non sei as que hai en Cristina, non estou mirando, non Irán, bueno. En todo caso, xa, insisto, falei da Foz, discriminación positiva, porque o número de habitantes son menos, e sempre en teoría será máis fácil poñernos de acordo, porque todos sabemos como son estas cousas. Reservo un turno final da palabra. En todo caso, agradecer a boa intención de todos de que este proxecto, que señamos pioneros dentro do Ribeiro, de ser os segundos en poñer en práctica, en poñer en valor isto que será bo para todos. Nada máis de momento. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Bloque Nacionalista Galego? Bueno, nada, simplemente decir que, como xa dixen antes, o noso grupo non vai votar en contra desta moción. Simplemente expuxen os motivos, porque xa estamos vendo que xa en toda Galicia, como pon aquí, hai 21 núcleos de poboación que xa amosaron interese, e donde se fixo en Osmo e en Carballeda de Avia, que se uniu últimamente, pois creo que se están facendo labores importantes, como limpar montes, etc. Non nos parece que vai a ser unha mala proposta, simplemente reiterar que esta medida, pois, que parte da Xunta, e entonces pois nos temos que defender as nosas cousas tamén. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para Ribeiro en Común? Ben, reiteramos que vamos a votar a favor, e me sumo a petición do portavoz do PSOE, Manuel, de que haxa máis transparencia, con máis diálogo do goberno cos grupos. Si se nos pide en discreción respecto ao nome, nas comisións se dixo, o noso grupo, eu creo que todos os grupos imos guardar esa discreción, pero esa información sí que é importante, fundamentalmente porque ao mellor outros grupos temos outras propostas, pode ser a Foz ou pode ser outros núcleos, e é cuestión de debatilo antes de leválo a cabo. Se aínda estamos a tempo, desde logo nos achegaremos a nosa proposta. Agora temos en riba da mesa unha proposta para a Foz, a nos parece ben e vamos a votar a favor, da mesma maneira que tamén nos pode parecer ben outro núcleo do Concello que outro grupo o goberno nos traslada. Votaremos a favor. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Popular? Bueno, o motivo de facer a exposición era simplemente para deixar ver un pouco que detrás hai traballo, hai traballo de varios meses. O tema porque non o dixemos antes é que, bueno, depois dun intento fallido, pois a verdade queríamos ter algo en serio. De feito, a información para levar ás comisións cando chegou a proposta do Grupo Socialista. Por eso simplemente non dimos a coñecer o proxecto, porque, bueno, xa foron varios
E o tema dos povos, repito, puxémonos nunha reunión con técnicos da Xunta, collemos o que é a planimetría de Ribadavia e por o que eles consideran que, bueno, pois as aldeas que buscan, miramos esas opcións. Entonces, a que mellor se nos adaptaba, pois era esa, e dixemos, bueno, pois adiante. Os segundos, bueno, ahora mismo que non ten máis adiantado Boborás tamén xa ten o acordo feito e todo, e a Carballeda ainda está iniciando. E bueno, nos pois espero poder telo pronto, vamos. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o Grupo Socialista. Vale, pois como comentou o portavoz de Ribeiro en Común, por a nosa parte, desde logo do Grupo Socialista, creo que os demais sempre a discreción, como dixen xa en algunha outra ocasión, en calquer tema que lle afecte aos veciños sempre vai ser prioritaria antes de tomar calquera decisión ou de calquera cuestión importante para todos os veciños de Ribadavia. Pois Boborás está falado do Ribeiro, o de Carballeda creo que está un pouco no aire. Si, no, bueno, digo dos concellos do Ribeiro, non, está o mellor na denominación de orixe. Estou falando da comarca e falei da comarca, de momento ainda sei o que digo. De todas formas, agradecer a vontade de todos os grupos, nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. E simplemente, a ver, non hai que guardar ningunha confidencialidade ni nada. Eu creo que tamén nos, antes de pasar a votación quero dicilo, pero nos tamén podesenos decir que non o transmitimos os grupos, pero tampouco fixemos ningún movimento de transmitir nada á sociedade nin facer nada público, porque entendíamos que primeiro teñen que saber os grupos. Que ocorre? Que o que non queríamos era en ningún caso. Pero o camiño desto foi moi sinxelo, como dixo Mariluz. Cando chegamos aquí nos atopamos con este programa e nos pareceu moi interesante. E nos fixemos unha proposta inicial á Consellería, e podemos decir abertamente, a proposta inicial foi a Franqueirán. Unha vez veu o técnico do Bantegal, acompañoume a min personalmente, fixemos a visita a Franqueirán, fixo a valoración e nos dixo que non era a zona adecuada por unha serie de razóns. Primeira, pola proximidade ao núcleo central, a Ribadavia. E segundo, por qué? Segundo, porque tiña un número de habitantes relativamente importante e que dificultaría levar adiante o proxecto. E en terceiro lugar, que era unha parroquia que tamén de algún xeito tiña non se axustaba o que se buscaba, porque ademais de ter moitas vivendas e nunha posterior rehabilitación, tiña algunhas zonas con certa actividade industrial, como é o caso, todos coñecemos que hai algunha pequena industria na Franqueirán. Entonces, cal foi a nosa resposta? Decirlle, bueno, pois analizade vos directamente o concello do Bantegal e planteádenos cal é a localidade que se poda axustar para levar adiante este proxecto. E entonces, tras ese análisis, pois o que nos transmitiron era que a localidade máis propicia para levar a cabo este proxecto podería ser Santa Cristina, porque cumplía todos os parámetros que o programa. Primeiro, ter un número de vivendas non moi amplio, un número de veciños non moi amplio, unha faixa de seguridade perfectamente delimitada e ao mesmo tempo tamén contar dentro desa bolsa de vivendas non moi ampla, con moitas delas en ruínas, polo que dicía Mariluz, porque a segunda parte deste programa das aldeas modelo implementa rehabilitación de vivendas e demais. Entonces, eles, analizando cos criterios técnicos da Xunta, o técnico este do Bantegal, nos transmitiu que a zona máis adecuada do concello sería Santa Cristina. A partir de aí, nos dixemos que nos parecía ben, se puxeron a traballar, e onte, precisamente, chegou aquí o concello, que o veremos a semana que ven, convocaremos unha reunión para que estudiemos todos, tanto a delimitación de franxa como o parcelario, para saber cos propietarios que hai que falar, como a propia planimetría de Santa Cristina. Temos xa toda a documentación que chegou a este concello. Bueno, físicamente en papel chegou hoxe, se non me equivoco, onte nos chegou un correo electrónico, e hoxe o que son os planos en papel, en formato físico. A partir de aí, pois evidentemente a semana que ven convocaremos unha reunión, nos poremos a traballar. Isto é unha cuestión de todos, porque hai que falar cos propietarios, hai que aquí non nos por eso, e seguiremos na mesma liña de non falar deste tema en cuanto non haya aquí unha posición definida, pero dende logo isto non
capricho, sino que foi recomendación dos técnicos do Bantegal, que incluso non tenemos ningún inconveniente chegado o momento, se é necesario que veñan tamén aquí outra vez. Polo tanto, pasamos a votación e nós, xa digo, defendemos, nos parece moi ben a proposta, nós nos vamos a abster porque queremos primeiro traballar nesta opción que nos dan os técnicos do Bantegal, pero ojalá despois consigamos sacar adiante Santa Cristina e podamos sacar a Foz, incluso algunha máis, non temos absolutamente ningún problema. Sin máis, pasamos a votación. Votos a favor da moción. Son 7 votos a favor da moción, votos en contra non hai, e abstencións son 6 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta. Pasamos agora ao debate da moción de Ribeiro en Común para o Concello de Ribadavia promova un homenaxe ás Irmás Touza de Ribadavia, aprobada xa en 2017 a petición de Ribeiro en Común. Quen ten a palabra? A voceira de Ribeiro en Común. Señor secretario, propostas de acordo. Que o Concello de Ribadavia tramite expediente de honra para as Irmás Touzas, todas as veciñas e veciños que protagonizaron a rede de solidaridade humana. Expediente de honra que debe ser realizado por unanimidade da Corporación do Pleno. Segundo, que o Concello de Ribadavia tramite o nomeamento dunha rúa de Ribadavia con nome de Irmás Touzas, cuya elección, ubicación e contido da placa debe ser realizado todo por unanimidade da Corporación e do Pleno, para a cal proporemos a rúa onde se sitúa a súa casa natal. Terceiro, que o Concello de Ribadavia realice as seguintes accións de homenaxe: colocación placa conmemorativa na estación de ferrocarril de Ribadavia, no medio estaba ubicado o quiosco que presentaban as Irmás Touza. Colocación dunha nova placa conmemorativa na casa das Irmás Touza que veñen a sustituir a actual placa deteriorada e agochada, entre paréntesis unha placa de maior tamaño no exterior do soportal, para darlle unha situación preferente e de acordo á normativa urbanística. Nomeamento de Ribadavia con nome de Irmás Touza, Lola, Amparo e Julia, loitadoras pola liberdade, cuya elección, ubicación e contido da placa debe ser realizado por unanimidade da Corporación do Pleno. Organización de xornadas con especialistas sobre a memoria histórica centrada na historia da rede de fuxido organizada polas Irmás Touza e a veciñanza de Ribadavia que formou parte da mesma. Homenaxe a todos as veciñas e veciños ribadavienses que participaron nesta heroica rede de solidaridade e cuando menos a Lola Touza, Amparo e Julia Touza, José Rocha Freixedo, Javier Mínguez Fernández, Ricardo Pérez Parada e Ramón Esteves. Cuarto, que o Concello de Ribadavia de traslado destes acordos ás familiares máis directas existentes destas veciñas e veciños, que se dé traslado deste acordo á Asociación Centro de Estudios Medievais de Ribadavia, a organizacións para a recuperación da memoria histórica de Galicia, a organizacións non gubernamentais da recuperación da memoria do Holocausto contra o pobo xudío e a Fundación Basén. Sometido a votación a proposta, obtendo o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común. Resérvase para o Pleno Partido Popular, PSOE e BNG. Fica dictaminada de éxito favorable elevándose ao Pleno en calidad de dictamen. Moi ben, moitas grazas. Agora sí, Ribeiro en Común. Ben, esta é unha moción que xa trouxemos a pleno na legislatura pasada e que fora aprobada por unanimidade, pero non se executou ningún punto e por iso nos vemos na necesidade de volver a traela agora aquí, reiterando a homenaxe que consideramos que merecen estas tres mulleres veciñas de Ribadavia, e traémola aquí reiterando os puntos que pedíamos na anterior legislatura que foron aprobados por unanimidade. Así, pedimos que se tramite un expediente de honra para as Irmás Touza e todos os veciños e veciñas que colaboraron nesa rede de solidaridade, por suposto sempre co acordo da corporación que se faga por unanimidade, o igual que se tramite o nomeamento dunha rúa, tamén sempre por consenso e por unanimidade. Nos consideramos, a nosa proposta é que se faga na rúa onde está a súa casa natal, pero pode ser outra, e despois que se fagan homenaxes, como pode ser a placa conmemorativa na estación de ferrocarril que se instale onde tiñan o quiosco, onde resentaban o quiosco, e tamén para que se poña ali esa placa debería condicionarse aquela zona onde estaba situado o quiosco, como ben se dixe outro día no Museo Sefardí na presentación do libro das Irmás Touza e como tamén saiu nas comisións informativas. Ao igual que tamén saliron outras medidas, tamén se impulsaron, se defenderon outras medidas cando foi a presentación do libro das Irmás Touza que justamente están recollidas nesta moción. Tamén que se instale unha placa conmemorativa na casa das Irmás Touza, unha nova, a que está moi deteriorada, está escondida, non se ve, tes que saber que está
para vela. Consideramos que hai que poñela nun sitio preferente de máis visibilidade. Por suposto que se fan as jornadas con especialistas sobre a memoria histórica, sobre os pasos destas tres irmás e de toda a rede de veciños e veciñas que colaboraron. Por suposto que se lle traslado destes acordos ás familias destas tres irmás Touza e do resto das familias dos veciños que colaboraron nesta rede, e se lle traslado distintos organismos, tamén o Centro de Estudos Medievais, o Centro de Recuperación de Memoria Histórica de Galicia, organizacións de recuperación da memoria do Holocausto e tamén, por suposto, a Fundación Yad Vashem. Veciñas. Grazas, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, como ben decides, xa foi aprobada esta moción no 2017, non vamos a votar tampouco en contra, ao contrario, parecenos moi ben, pero tamén decir que xa no 2008 se fixo unha homenaxe a Irmás Touza, e a partir de aí, pois este tema foi collendo máis repercusión, tanto en prensa como en televisión, teñense feito moitas publicacións, incluso hai varios proxectos de que se poida facer unha película sobre as Irmás Touzas, aínda que seguramente nos parecerá a moitos que nunca será suficiente, porque eu penso que alguén ten sido, a memoria de alguén ten sido posta en valor, efectivamente foi recordada foi a das Irmás Touza. Non esquecer que, como tamén se suliña, que hai moitas persoas deste concello que foron moi importantes porque loitaron por a liberdade e por a xustiza e que foron moi solidarios e que todavía están no esquecemento. Entonces, pois tamén poñer en valor a esa xente. Como mencionamos en comisións, acabas de recordar, Paula, que tamén o mencionou a escritora do conto que se presentou outro día, que nos parece moi importante adecentar o quiosco que la resentaron, e tamén porque non o inmoble donde elas viviron, porque tamén nos parece unha tarefa moi importante a hora de rendirlle esta homenaxe. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, o noso grupo evidentemente está a favor desta moción, xa que é algo no que se estaba traballando. Todos somos coñecedores da labor que fixeron as Irmás Touzas, polo que é imposible estar en desacordo con ningún dos puntos propostos. Así que o noso voto é a favor. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Municipal. Bueno, por nós tamén dicir que estamos completamente de acordo con esta moción. Estamos xa, bueno, de facer actividades sobre o tema das Irmás Touzas que facendo moi interesante. Destacar que xa este mesmo mes tivemos unha presentación do conto descrito por Alexandra Touza, xa para empezar o tema de reactivar un pouco esta historia. Parecenos importante, sobre todo a recuperación da memoria histórica, de que do que fixeron estas irmáns no seu momento. Como ribadavenses que somos, sentímonos moi orgullosos deles, por eso si queremos e estamos traballando en prol de facer moitas actividades referentes a este tema. Ademais, parecenos que é un tema sobre que Ribadavia ten un gran filón tanto no tema turístico como pode chegar a ser económicamente, como calquera outra vila que se aproveita de ter un persoase importante no seu día e sacanlle ese valor. Entón, decir que sí, que vamos a votar a favor, como non, desta moción, que nos parece moi interesante. Bueno, o que sí queremos destacar aquí, unha das cousas que pedides na vosa moción é que se nombren irmáns predilectas de Ribadavia, tanto elas como a xente que se axudou. Xa no pleno do 31 de maio de 2018 isto xa foi feito, foi aprobado e foi leguz o nomeamento delas, depois me consta a mí aquí. E depois no tema de arreglar a placa, ou máis ben renovala, porque está moi bella, pois estamos totalmente de acordo, unha cousa que queremos facer inmediato, e así como seguir facendo máis cousas, tanto na estación como na vila en xeral. O da casa sobre os máis complicado, porque é unha casa privada, lá o concello tuvera cartos para adquirirla e arreglala, pero penso que non vai ser. E polo demais, un pouco máis que decir. Estamos lá. Moitas grazas, que entendo que non hai unha segunda quenda e quenda de peche para Ribeiro. Moi ben, moitas grazas.
sobre todo grazas aos grupos, unha vez máis, salga aprobada por unanimidade. E unha vez máis teño que recordar, ou temos que recordar, que o noso grupo trae isto aquí justamente porque non se levou nada a cabo. Un matiz, é certo que ese expediente de honra de irmás prediletas, de fillas prediletas, perdón, está realizado, pero non está comunicado. Non. Ese expediente de honra, o noso grupo entende que calquer expediente de honra, ademais de realizarse, abrir ese expediente, publicarse, non sei tanto, eso evidentemente non o poñemos en cuestión. O noso grupo entende que se bota en falta un acto no que se faga entrega dese expediente de honra, desa conclusión, mellor dito, se así se entende, dese nomeamento de fillas prediletas, de informar a sociedade, de informar a familia, de que se transmita públicamente e se poña en coñecemento desta cuestión, e facer partícipes, algo que Ribeirón Común facía antes e reclama outra vez agora, facer partícipes a toda a corporación. Para nos este é o sustancial. Respecto ás melloras, eu o que pediría é dilixencia na cuestión da placa e na cuestión de reformas en relación ao que é espacio público e é inmediatamente realizable. En relación a inmobles privados, como moito, favorecería que se arranxara, pero pouco máis pode facer este Concello. E o das xornadas divulgativas para nós tamén é importante en relación co que agora comentaba de facer público este recoñecemento que non foi público. Por eso Ribeirón Común o volve a traer aquí. E reiterar por apechar ese agradecemento e agardar que agora se leva a cabo. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á votación da moción. Para cal pido votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto no orde do día, que moción de Ribeirón Común para que o Concello de Ribadavia aumente a máis núcleos do noso municipio as axudas para a rehabilitación e inicie en Francelos, San Paio e Santo André, un especial de protección e reforma interior e un área de rehabilitación integral. Señor secretario, propostas de acordo. Primeiro, que o Concello aumente a máis núcleos do municipio as axudas para a rehabilitación. Segundo, que o Concello comece de maneira inmediata a elaboración do PEPRI e ARE para a localidade de cuando menos Francelos, San Paio e Santo André de Campo Redondo. Terceiro, que o Concello comece de maneira inmediata a actualización e adaptación ás necesidades actuales do PEPRI e ARE de Ribadavia e San Cristóbal. Cuarto, que se estude a posibilidade de aumentar estas figuras de protección a todos os núcleos do municipio de Ribadavia que sexa posible segundo a normativa vigente. Sometida a votación a proposta con o seguinte resultado. Votos a favor, Ribeirón Común. Tómense para o Pleno, Partido Popular, PSOE e BNG. Queda dictaminado de xeito favorable, levando a opinión en calidad de dictamen. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Quenda para Ribeirón Común. Disculpad, que non tiña conectado o micro. Nos atopamos que a semana pasada cun anuncio dun novo convenio justamente para a rehabilitación do casco histórico e do área de San Cristóbal. Nos consideramos que desde xa debería ser este goberno ou o que veña debe traballar xa na redacción do PEPRI e do ARI máis núcleos para estender esa potencialidade de axuda aos veciños, porque moitas veces na nota de prensa se pretende inflar o orzamento e dicir casi que hai 1 millón de euros para a reforma, cando na realidade aí se está sumando, entre outras cousas, o diñeiro que pon o proxecto de reforma o cidadán. Non é que sea unha axuda de tanta como aparecía na prensa. A maiores, a nós nos parece unha noticia positiva que se aumentara as cifras ou os orzamentos dese convenio respecto ao de 2018, nos parece positiva e como xa Ribeirón Común explicou reiteradas veces, tamén de maneira pública, isto é posible porque justamente a veciñanza de Ribadavia respondeu positivamente e esgotou e chegou ao límite desta axuda.
Polo tanto, o que non fixeron concellos, por exemplo, de maior tamaño como de Ourense, donde quedaron epígrafes, mellor dito, partidas sin executar, isto é o que nos beneficia agora mesmo ao Concello de Ribadavia para optar e para que se vexa multiplicada o beneficio dese convenio. O digo porque daba impresión, só digo que daba a prensa que este convenio era fruto do actual alcalde. Hai unha foto con todo o derecho do mundo, como é lógico, de vou facerse publicidade. Tamén é vou ser sinceros e decir de onde ven este convenio, de unha recepción de outros que había antes, e a que se debe a multiplicación deses orzamentos. Desde logo para nós é importante. Pero tamén é importante darlle a oportunidade a máis veciños de Ribadavia de comezar, cando menos, a traballar na redacción. Todos sabemos, solo hai que recordar que estamos en outubro de 2019. Recordades moitos de vos aquela reunión en febrero de 2017 de Galicia, cando pensábamos que era inminente a aprobación do Pexón, e a día de hoxe é un rogo, mellor dito, unha pregunta que ten Ribeirón Común despois, cal é a situación do expediente e do Pexón, do proceso, ao fin e ao cabo, do Pexón de Ribadavia. E nese sentido, vemos que xa que isto se vai a dilatar moito no tempo, que se comece xa na redacción dese PEP de Sari para estes núcleos. Evidentemente, o ponemos na cuestión de acordos, na proposta de acordos, tamén mencionamos tres, pero os grupos poden achegar máis propostas. Mencionamos a San Paio, a Santo André e a Franceros, pero podería haber máis. Incluso na exposición de motivos o noso grupo menciona, por exemplo, a Sanín, outro anuncio que se ten realizado en prensa. Nos podría valer Sanín. O que pasa que nos entendemos que eso sería froito tamén do diálogo e dos acordos dos grupos para, cando digo, comezar cando menos na redacción, que vai a ser tediosa e lenta, destes plans para estes núcleos. Sin máis, pido o apoio e agardo que esta vez se comece a traballar cando menos inicialmente. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois para o noso grupo a rehabilitación de vivendas históricas é fundamental para o mantemento de poboación, sobre todo nos espazos paros que existen no noso concello. A nos parecenos que, ademais do PEPRI e do ARI que se menciona, pois que o obxectivo debería ser estender a todas as zonas monumentais que poidan existir nas localidades do noso concello, e que estas localidades puderan acceder efectivamente a esas axudas para a rehabilitación de vivienda. O único problema que nos atopamos é que estas axudas, isto aprobado por a Xunta, visto os presupostos para 2020, pensamos que vai ser bastante nos non nos a botar en conta, para o contrario, parece que é unha boa iniciativa e, por tanto, vamos a estar con esta moción. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Vale, moi ben. Nos todo o que sea priorizar e beneficiar a veciñanza en todos os aspectos sempre vamos a estar de acordo. Xa explicou perfectamente o portavoz de Ribeirón Común o espírito da moción. Nos entendemos ideal é que se xunte a xunta de portavoces e que se estenda a todos os Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo. Nada, simplemente adiantar que ahora mismo no sabía decir data, pero estamos a este pleno, votamos a favor simplemente decir que como les comentaba el portavoz de Ribeirón Común, estamos hablando de tres en ampliar, pues sería estupendo, pero bueno, no caso de que non venga así, pues xa miramos que a mediación máis dinámica de todos. Moi ben, moitas grazas. Quenda de Rense para o Moi breve. Fundamentalmente, reiterar o agradecemento a todos os grupos para que isto se lleve a cabo e mencionaba todo o BNG. Estas axudas non van a
agradecemos, e por isto o Ribeirón Común reitera esta iniciativa, non porque seamos interesados, que seguramente tamén, sino porque evidentemente isto é fulcrar, ou empezamos xa, ou senón, en 2020, 2021, 2023, nunca será posible a protección dos demais núcleos e a colaboración e a axuda o beneficio fin do cabo de toda a ciudadanía de Ribadavia que tamén merece poder, tamén nos contar. Sin máis, reiterar os agradecimentos e agradar antes de que se debe a cabo. Moi ben, moitas grazas. Pues pasamos, por lo tanto, a votación da moción para que pide votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o de mocións de urxencia. Non sei se é unha moción de urxencia. Vamos. O seguinte punto que erramos entre os demais. En primeiro lugar, presentar unha moción, pero visto que o próximo pleno coincide depois do 25N, non a imos a presentar, pero sí que queremos que o comentamos en comisións, a portavoz do Ribeirón Común, a portavoz do PSOE e a mesma, que o 25 de novembro que se faga unha manifestación, que se faga algo en contra da violencia machista, e que o Concello que se sume a esos concellos de Unión que están adheridos, perdón. As folgas do 8 de marzo, que é o Día da Muller, que vemos que teñen funcionado, e en vista dos casos de violencia graves que se teñen acontecido, pensamos que non é eso é robo. Despois no outro robo, impedir que xa que se plantexen tantas mocións, se aproban tantas mocións, pois que se empecen a levar a cabo, porque de nada sirve que traemos mocións, xa sabemos que están as propostas novas cumpridas, pero exactamente, se van cumplindo, non podemos volver a presentarlas todos dúas veces ou tres. Estos robos. Preguntas, quería preguntar como está a situación da obra de teatro, que non se mencionou todavía nada. Algúns robos, algunhas peticións que fixemos xa por escrito, como a avería de San Andrés da Auga, e tamén preguntáramos que cantidade ten o Concello pendente de pagar a Augas de Galicia, que todavía non se nos preguntou, e se vai colaborar a Augas de Galicia na normalidade municipal, como sinala no informe da Acualia. E por outra banda, e por último xa remato, que colaboración o Concello ou investimento organizado en Ribadavia hai nos orzamentos da Deputación e Xunta para 2020, que tamén xa preguntei en comisión. Vamos a ver. En primeiro lugar, respecto ás preguntas, a obra de teatro non sei exactamente agora o dato, está en proceso de tramitación, hai 24 alumnos inscritos a día de hoxe. Eso é todo o que podo dicir agora mesmo. En referencia aos escritos dos que se me falan, lamento, pero non me chegou a min a copia deses escritos, non me chegou a min a copia deses escritos, non sei se foron cando foron registrados, se foi... Hai pouco, é que normalmente teño que decir que sí, que unhas respostas con bastante claridad, pero a estes concretamente non. E, bueno, a pregunta que fixen de que cantidad de Concello pendente lle queda de pagar a Augas de Galicia, xa fixen que non nos sabías. Non, descoñezo a cantidade. E despois, a pregunta final, a cantidade nos orzamentos de ambas institucións destinadas a todos sabemos que os orzamentos levan partidas xenéricas, grandes partidas xenéricas nas que van destinados investimentos para diferentes concellos, actuacións de diferentes concellos. Nominalmente, que aparezca unha actuación nominal para unha partida nominal para Ribadavia no orzamento da Deputación, por exemplo, é unha partida de 23.500 euros, se non me equivoco, ou 25.000, non estou seguro, para o mantemento da Galiña Azul, escola infantil. Esa partida está recollida nominalmente no orzamento da Deputación Provincial de Ourense. No caso da Xunta, partida nominal como tal, agora mesmo non sabería decir se existe alguna ou non, pero evidentemente temos o exemplo
destes dous investimentos que se van a levar a cabo, que van a empezar as obras esta semana, que son o caso de Sanín e da Casa da Cultura, de como o feito de non estar nos orzamentos non implica que non poida soltar os convenios que teñen as grandes partidas de investimento, que é unha cuestión que se convenia directamente entre o Concello e a Xunta unha vez aprobado o orzamento, que son partidas xenéricas que teñen cantidades globais, as que despois os orzamentos plantean proxectos para levar por vía de convenio. Bueno, a miña pregunta sobre escritos que fixemos este mes. Queríamos saber, son temas importantes. Primeiro, como está o tema das aceras de Francelos. Despois, queríamos saber se se van a arreglar as goteiras que hai no pabellón de Maquiáns para poder sonar os nenos. Despois, se vai arreglar o camiño do Regueiro, San Pallo, que hai perigo de derrumbe ali do muro. Despois, na calle Carlos Casares, o cruce Otero Pedrallo, hai ali aquel muro que pode caer se vai pegando. E despois, as fincas que hai na Rua Ribeiro, onde está o instituto, se vai cumprir a normativa del Broce, e tamén a de onde está Fenosa. Despois, cando se vai fer a comisión de tráfico. E por último, o 5 de xuño foi rechazada unha moción de reunión común de que o Concello comprara unha carpa. Entonces, que o Concello intermedie con distintos concellos para conseguir carpas para distintas asociacións. Moi ben. Disculpe, vamos a fazer varias esquedas vale, temos tamén, hoxe mesmo registramos unha serie, non sei se o señor secretario de Consta, registramos unha serie de propostas para este pleno. Nelas mesmo hai 4 que si foron registradas e alguna máis que vou a ampliar. Reiteramos unha vez máis que teñen en conta os escritos presentados polo grupo, entre outros facemos mención o escrito do 24 de outubro de 2019 da entrada 4854, do que se cumpriron hoxe 5 días antes da súa presentación, sin que se nos foran contestado nin dado petición ao que nos reclamábamos. En relación coa situación de baixa de varios postos de traballo no noso Concello, ou debido á situación de acumulación de tarefas e carga de traballo, como por exemplo o Servicio Municipal de Deportes, o Servicio do FES, no que nos consta alguna, ou nos propios servicios de limpieza diaria que antes mencionábamos. Por iso haber máis, que logo non nos respetamos, pero seguramente haxa máis, o noso grupo reclama os intercompases para abordar unha solución a esta situación. Ademais, preguntamos se compensa ao señor alcalde reforzar o personal destes servicios. Desde logo, reunión común por que así se faga. Esta é unha pregunta que este grupo realiza, non sei se o señor alcalde está tomando nota. Sí, de acordo. En relación coa obra do Parque do Murallón, na cal a súa finalización está acreditada, reclamamos o retiro da maquinaria aí acumulada, leva unha semana acumulada sin realizar unha función e non vai a ser no futuro realizar ninguna. De autoridade e sabendo ademais que estamos nas vésperas da festa, unha festa importante onde se vai acumular xente seguramente nesa zona, que foi unha montoneira, se retire a valoridade esa maquinaria de ali e desde logo sempre que xa non sexa necesario, porque este matiz é importante facerlo, os valores de obra que se este pacto, incluindo a Caixa, que leva demasiado tempo, desde o noso punto de vista, bloqueando a pasarela a Foz, co posibilita agrario para os vecinos. Solicitamos unha vez máis os expedientes mencionados, o acceso aos expedientes mencionados. Isto saliu a colación no punto 3 deste para que se vexa que, volvemos a reiterar, solicitamos acceso aos expedientes mencionados en relación ao tema do padrón municipal. E por último, reiteramos o escrito de mellora do campo de fútbol presentado xa, quero recordar, al vídeo xa non presentado en xullo e falado tamén en comisión. Falamos, e esta é unha pregunta que me gustaría facerse ao presidente da corporación,
decía a conselleira de obra na comisión, en relación ao Parque Robla, me gustaría que o señor alcalde nos responda se consta a él algún traballo realizado pola empresa Escovila na obra do Parque Robla, tal e como se desprende da resposta aos nosos escritos que temos registrado, o último do 20 de outubro, donde se nos dice que a empresa contratista se trasladará esta petición que é Escovila. Ademais, na propia acta da Xunta de Goberno do 18 de outubro se menciona que é Escovila que realiza esta obra e, ademais, na acta de recepción da obra e, ademais, de replanteo aparece a asignatura do adxudicatario un representante da empresa Escovila. Todo o mundo sabe, é público e notorio que a empresa Escovila non apareceu por ali, por aquela obra, para facer nada, absolutamente nada, de un vecino de ali. Yo puedo preguntar a calquera vecino. Eu lle pregunto, señor alcalde, se a vostede le consta que algún traballador aparecera, cando menos, xa non digo a traballar, aparecera por ali neste parque, falei da empresa adxudicataria Escovila, que vostedes mencionan nas actas reiteradamente. E por último, le respondo, e da que non a miña faceta, si preguntei por os orzamentos no Parlamento Galego e non hai ninguna partida nominal, ningún cero para a Ribadavia por parte da Xunta de Galicia de Feijóo. Evidentemente, isto para nós é un agravio, porque todo o mundo sabe que despois os convenios moitas veces son discrecionais a menos en exceso. Non digo que sean contra os convenios, digo que tamén non son discrecionais. Unha partida non, unha partida hai que executar. En ese sentido, nos vamos a votar en falta esta cuestión e, por suposto, evidentemente, faremos alegacións de dereito enmendas ao mesmo. Por último, recordar que o noso grupo, en 18 de outubro, registrou, así fixo a nosa compañera, tamén nas comisións informativas, de sumarse á campaña en negro contra as violencias. O mesmo que dixo a portadora, o reiteramos, xa que de alguma maneira no programa que se viu anunciado se vai a facer, se ten anunciado actos que a mí nos parecerán, nos sentaremos e os apoyaremos, pero además me gustaría tamén que o Concello se sumara, sen ningún preguntas. Moi ben, moitas gracias. Pois, bueno, dos novos tomamos nota, evidentemente, e vou intentar responder a preguntas formuladas. En primeiro lugar, referentes ás aceras de Francelos, comentar unha cuestión, pois que as aceras de Francelos, se todo vai ben, se anudará a obra a próxima semana. Conseguimos por parte da Deputación Provincial, na modificación de crédito do pleno que se celebrou no pasado mes de setembro, o apoio por parte da Deputación cunha partida de 78.000 euros para remate de beirarrúas no Concello de Ribadavia, o cual implicará que non lle ten coste engadido máis alá do que xa tuveron as aceras para o Concello de Ribadavia e se rematarán, incluindo ademais a actuación de retirada de postes eléctricos e o remate da obra hasta a rúa Ramal, tal como estaba contemplado inicialmente. E se fará, xa digo, con cargo aos cartos que nos vai a trasladar a Deputación Provincial, se aprobaron a modificación de crédito do pasado mes de setembro. Que ocurre? Por que se dilatou esta cuestión? Pois por unha razón puramente administrativa. Esta modificación de crédito ainda non saiu publicada no boletín oficial da provincia. Por a información que temos, creemos que sairá probablemente o sábado, entón o lunes disposicións aos cartos para xerar crédito na Xunta de Goberno e a partir de aí empezar a executar a obra, o cual, se non hai novedade, debería estar executándose na próxima semana. Despois, respecto ás goteiras do pabellón de Maquiáns, as goteiras do pabellón de Maquiáns xa se foi ali por parte do responsable do Servicio de Deportes, estamos valorando con diferentes empresas para que nos fagan o presupuesto e acometer esta actuación. Somos conscientes de que é necesario, non só esta, sino alguna máis de adecentamento que se teñen presentado por o seu grupo e por outros escritos e máis de adecentamento de vestillado e demais, e estamos valorando. Evidentemente, unha vez que teñamos o orzamento, pois nos podemos a buscar os fondos para poder executarlo, porque no orzamento deste ano xa non temos partida específica para poder acometer estas obras. No caso
caso do Camiño Regueiro de San Pallo, estáse valorando tamén que tipo de actuación hai que levar, como é sería unha situación peligrosa, e nos entendemos que actuar, pero tamén claro, os recursos son os que son e que estamos facendo é valorar canto pode supoñer para as arcas municipais esa actuación e ver que marxen e que capacidade temos para poder executarla. No caso da rúa Carlos Casares con Otero Pedrallo, no muro xa se lle comunicou o propietario, non me lembro a data exacta, pero haberá cousa de un mes, se lle comunicou a necesidade de asegurar o muro e non se solicitar fincas, que está chea de maleza tamén. O mismo ocurre coas fincas da Rúa Ribeiro, coa finca de Fenosa, coas que están no instituto, se lle notificou a todos os propietarios. Hubo un caso que si executaron a limpeza, que foi a finca que está en Fenosa, só foi necesario instar ou solicitar que o fixese unha vez al ano por mes de xullo aproximadamente. Que ocorre? Como estes outros non fixeron caso do requerimento, se lle está requerindo unha segunda vez. Nos estamos intentando evitar a execución subsidiaria, porque por la carencia de medios que hai, evidentemente, se nos propoñemos a facer execución subsidiaria en todas as fincas que están en mal estado, prácticamente non poderíamos facer outra cousa no Concello, entón vamos a esgotar a posibilidade de que todos as limpen e se non o fan, pero logo temos que acudir a execución subsidiaria e posteriormente cobrar esas facturas. No caso da carta tomamos como tal robo. Despois, Ribeiro en Común, a Comisión de Tráfico, de verdade, Comisión de Tráfico temos pensado, se non hai novidade convocada, non lle podo dicir a data exacta, pero dende logo antes de que remate o ano haberá máis de unha reunión da Comisión de Tráfico. A nosa idea, o que nos gustaría sería que a ordenanza se pudese aprobar, a ordenanza revisada a principios do ano, o cual teníamos que ter varias reunións previas que hagamos esas en vindeiras datas. Despois, respecto ao escrito que se mencionaba con preguntas que foron registradas para o pleno, se se teñan en conta os escritos presentados polo noso grupo que foron respondidos ou non partidos en contra do goberno local, isto en robo, tomamos nota do robo, como dixen antes, en relación coa situación de baixas en varios postos de traballo do noso Concello ou debido a situación de acumulación de tarefas e carga de traballo, como por exemplo no Servicio Municipal de Deportes, no Servicio GES ou no Servicio de Limpeza Diaria, podendo haber máis, o noso grupo reclama convocatoria de xunta de portavoces para votar unha solución a esta situación. Levaremos na próxima xunta de portavoces, que será, se non me equivoco, a quinta ou a sexta deste mandato, a ter en conta que non a convocábamos, se levará esta cuestión, non temos ningún problema. E se ten pensado, señor alcalde, reforzar o persoal de algún destes servizos, ben como proba que así se paga, e nos temos pensado facelo e faremos na medida das posibilidades orzamentarias que teña o Concello, como así intentamos facelo, e xa quedou patente na moción que se debatiu sobre este tema relacionado coa limpeza, que aquí se fala tamén dos servizos, e evidentemente tamén en función das capacidades e das posibilidades orzamentarias que teñamos, intentaremos reforzar. En relación coa obra do Parque Robla, tomamos nota da solicitude de que se retire a maquinaria, tamén tomamos nota, evidentemente, das melloras que se proponen para o campo de fútbol artificial, que se retiren os balados, que nos intentaremos facer o antes posible. E despois, sobre a última pregunta que se nos facía en referencia ao Parque Robla, se consta algún traballo realizado por empresa Escoviga, reitero o mismo que creo que dixo a miña compañera, non só que nos conste, se lles contestou por escrito, é que a empresa adjudicataria desta obra é a empresa Escoviga, Escoviga, e eu evidentemente a verdade é que non lle pedimos o contrato laboral aos traballadores, pero na documentación que ten que presentar a obra, que ten que presentar a empresa adjudicataria, pois fará referencia a todas estas cuestións, independientemente de un tema que se a raíz do escrito presentado por Ribeiro en Común, ustedes teñen coñecemento desto, se lle trasladou ese escrito á propia empresa Escoviga para que respondan sobre esas cuestións que son os que teñen que responder. Nos, te digo, nosa constancia que sea empresa adjudicataria e empresa que certifica a obra. Por lo tanto, non le consta ningún traballador que non está dicindo que non le consta. Non, estou respondendo a súa pregunta, o diálogo da súa pregunta. Sí. Sin a pregunta porque non cumpliu a súa función. Estou respondendo a súa pregunta de controlar que esa obra non fai o mesmo que a anterior alcalde. Por favor, o Grupo Socialista ten a palabra. Bueno, moi brevemente porque estamos fora de hora e bueno, imagino que non pouco que esperan que sacar a foto de campaña. Recordo que os contenedores ten vostede que, señor alcalde, o Concello de Obras,
alegadamente non se coloque adecuadamente. Tamén sería importante, como rogo tamén o faro, limpar a zona de acceso ao balneario de Persigueiro, no entorno onde están os contenedores, que está bastante descuidado, definirlo de unha forma elegante, e incluso limpiar hacia a zona de abaixo onde están os petriles hasta o ano antigo, que vai a a xente tamén a mirar o limpiar, que está bastante descuidado, limpiar aquelas cartas. E como pregunta, que ainda que mencionou antes, non sei se foi por favor de Vivo en Común, igual ahora se pasou, pero eu tamén a teño notado, que nos pode decir onde son. Nada máis, moitas gracias. Pois, no principio, falei esta semana precisamente coa directora xeral do urbanismo. Non hai, de momento, era visto que estaban analizando a documentación, que parecía que estaba todo correcto, co cual non quero aventura barata, pero parece que o que sí podemos asegurar é que si non hai novidade que me comunique, que espero que non, estará aprobado antes do remate deste ano, sin dúda. Máis nada, se non hai máis preguntas, agradecendo de todos os traballos e das